Vamos a dar inicio á sesión ordinaria do Pleno correspondente hoxe 28 de decembro de 2023. En primeiro lugar, facer unha aclaración sobre a orde do día, que deixar constancia dun erro cando se redactou a orde do día. Eu, cando asinei, tampouco me din conta, non se incluiu o punto que era a descatalogación da ponte de Valdepereira, que era un punto que estaba tamén dictaminado nas comisións informativas. Entón, falado co secretario, vámoslo incluir. Entendo que non é necesario votalo, ou votamos a inclusión, ou non é necesario. Como punto 9, e pasará o punto 9 de mocións de urxencia a ser o punto 10, e logo se preguntas a punto 11. Entón, unha vez feita esta aclaración sobre a orde do día, comezamos co desenvolvemento da sesión. En primeiro lugar, a aprobación se procede do borrador das actas das últimas sesións, concretamente do 30 de novembro de 2023, que se non hai ningún comentario ao respecto, dámola aprobada por unanimidade. Ben, pois fica aprobada por unanimidade. Segundo punto, de acción de conta das resolucións da alcaldía, segundo expediente que se acha na sesión, ao cal todos os concelleiros e concelleiras teñen acceso. E o terceiro punto, proposta de acordo de orzamento 2024. Ten a palabra, señor. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de data 23 de decembro de 2023, adoptou o seguinte ditame: aprobar inicialmente o orzamento xeral deste Concello para o exercicio económico 2024, xunto coas fases de execución, cuso resumen é estado de gastos total 5.432.029,67, estado de ingresos 5.432.029,67. Aprobar inicialmente a plantilla de personal comprensiva de todos os postos de traballo reservados a funcionarios, personal laboral eventual, expor ao público o orzamento xeral para 2024 por prazo de 15 días mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia e tableiro de anuncios do Concello, considerar elevados definitivos estes acordos no caso que non se presente ninguna reclamación. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a pro o PP, resérvase para o pleno os membros do PSOE, BNG e Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Pois damos en primer lugar a palabra ao concelleiro de Facenda para que explique. Gracias, boa tarde a todas e a todos. Vamos a expoñer un pouco as grandes líneas do orzamento para este Concello de 2024. Evidentemente, o orzamento é un documento, pois, é o documento grande de xestión local, vale? Un documento tamén vivo, que durante a súa execución pois requiere mellor cambios a veces e é susceptible delo. Entonces nos presentamos de entrada un documento o máis asustado á realidade do Concello de Ribadavia, económica. Atendemos sobre todo esas partidas que durante estes últimos anos quedaban pouco escasas, pois asustámoslas da mellor forma posible, tendo en conta as indicacións dos servicios municipais nese sentido. Nos sale un presuposto pois o máis asustado posible a realidade municipal, non? En capítulo de importes, podemos decir que este presuposto ten un ligeiro incremento respecto do ano pasado, dun 2,9%. En grandes cifras, pasamos dun presuposto de 5.235.396 euros a un presuposto de 5.387.359 euros. Un incremento de ingresos de 151.962 euros que ahora detallaremos en que consiste. A gran partida de gastos do Concello de Ribadavia correspondente a personal. O persoal do Concello de Ribadavia pois ten unha parcela do 53,90% do orzamento municipal. Hai un incremento do 6,33% respecto ao ano pasado. Pasamos dunha partida de 2.731.069 euros a 2.903.830 euros. Outras partidas importantes, o capítulo 2 do Concello de Ribadavia, e do gastos en mes correntes e servizos, que pasamos de unha partida de 1.375.580 euros a 1.634.254 euros. Un 18,80% de incremento respecto á partida do ano pasado e asume un 30,33% do orzamento total esa partida. Despois, no tema de ingresos, unhas partidas máis salientables, que hubo un incremento de ingresos foi nas transferencias correntes, son aquelas que vienen de outras administracións
E aquí está incorporada a subvención o plan único da Diputación Provincial. Pasamos uns ingresos desta partida de 2.587.360 euros a 2.737.445 euros. É dicir, con este presuposto asumimos o que é o día a día do Concello e está aberto, evidentemente, como dixen ao principio, a posibles modificacións en documento vivo que seguramente, e esa é a nosa intención, irá incrementándose ao longo do ano. Respecto ao personal, como dixen antes, asume un 53,90% do gasto da plantilla. Neste caso, subimos o 2,50%, 2,5% de incremento salarial, o que estipula a lei. Hai uns incrementos tamén en gratificacións por productividade, porque había unha partida escasa no tema de traballos feitos fora de xornada laboral de alguns traballadores, entón hubo que dotar un pouco esa partida tamén. E tamén, importante, créase unha plaza de peón condutor nos laborais, unha plaza de personal laboral a tempo completo de peón condutor, e modificase outra que tamén está dentro do personal laboral, que é o peón de obras, que está a tempo parcial e pasa a tempo completo. Esas son as dúas modificacións máis importantes no cuadro de personal que se fan realmente. Tamén indicar que no 2017, en xaneiro do 2017, aprobouse por este pleno de iniciar o trámite dunha RPT, Relación de Postos de Traballo, que, bueno, de momento está sin finalizar. Nos xa tivemos en contacto con a empresa redactora EOSA, redactora da primeira fase, bueno, a que empezou co proxecto. Queremos finalizalo e poñelo xa en marcha durante este ano. Bueno, pois unha vez que inicie a legislatura, unha vez que este aprobado este presuposto, pois daremos os pasos necesarios para poñer en marcha e implementar da mellor forma o máis rápido posible a RPT. Nese sentido, no clave personal, tamén indicar que xa foi comunicado o capítulo 1 aos sindicatos. Estuvimos unha reunión con eles antes de onte, e, bueno, están informados e terminaron xa este presuposto. No capítulo 2 do Concello, o único que facemos é asustar esas partidas que comentaba eu antes, que están un pouco, demasiado asustadas, e que non permiten o correcto funcionamento das distintas áreas do Concello. Entón, por exemplo, en infraestructuras, capítulo 2, infraestructuras e bens naturais, gastos, reparacións, mantenimento de bens naturais, camiños e prazas e vías públicas, tiñamos un incremento dun 19%, pasamos de 37.000 a 45.000 euros. Edificios e outras construccións, gastos de construccións e reparacións de inmobles municipais de 20.000 a 25.000 euros. Material de transporte, aquí está a reparación e mantenimento de vehículos municipais. Tiñamos unha partida de 15.000 euros e subimos a unha partida de 25.000 euros. Suministros, aquí son os suministros de servizo de asistencia social. Aquí un incremento de sentar a casa, vale? Entón, aquí hai un incremento de 57.000 euros a 64.102 euros, un 22%. O gasóleo e electricidade para os edificios escolares subimos de 10.000 a 15.000 euros. Todos somos conscientes do incremento do coste do combustible. Vestuario para o personal tamén é unha partida que queda moi escasa, e sempre hai problemas, ao parecer, para poder adquirir o vestiario obrigatorio que ten que utilizar o persoal do Concello. Aquí saímos a partir de 5.000 a 7.000 euros. Despois tamén gastos diversos, gastos en promoción turística, unha aposta deste grupo de goberno en a promoción turística, que consideramos que é algo moi importante. Tiñamos unha partida de 5.000 euros e subimos a 24.000 euros. Despois tamén en actividades culturais, asociacións e actividades culturais, pasamos de 246.000 a 263.000 euros. Aquí a variación máis importante é a Mostra Internacional de Teatro, que pasa dun presuposto de 191.000 euros a 205.500 euros.
Tamén en gastos diversos, outras actividades festivas e culturais, aquí falamos de Feira do Viño, carnavais, Semana Santa, Entroido, etc., pasamos de 94.500 euros a 131.200 euros, un 38,84%. En gastos diversos tamén Feira do Viño pasamos de 37.919 euros a 45.000 euros, casi un 20% de incremento con respecto á partida do ano anterior. En traballos realizados por outras empresas, esta partida para madrugadores, campamento de verán, campamento de Nadal, conciliación, Semana Santa, etc., pasamos dunha partida de 27.200 euros, aquí sí que hai un importante incremento, un 110%, a 57.170 euros. Eso no que respecta ao capítulo 2. No capítulo 3, pois temos unha disminución de intereses de un 4,77% respecto ao ano anterior. En total, a partida de intereses, gastos de formalización de créditos e intereses de mora está presupostada na cantidad de 35.871 euros. No capítulo 4, para outras transferencias, subvencións, clubs, entidades e eventos deportivos, pasamos de 32.400 euros a 41.000 euros. Vale? Hai un incremento dunha subvención, aparte se dotan de 6.000 euros para actividades deportivas que xurden durante o ano, eventos deportivos que se realizan durante o ano e metense nesta partida. Ademais, mantemos a partida para a rede de suderías e tamén mantemos a subvención para a sección de protección e defensa de animais, os 3.000 euros que estaban xa consignados en anteriores ocasións. No capítulo 6, salientar que é importante que garantizamos con esta incorporación ao presupuesto o tema do abastecemento de auga tan necesitado das chabolas, que de feito é unha partida de 121.180 euros con 93, e tamén incorporamos, duplicamos a partida de convenios de cofinanciación contra as administracións de 10.000 a 20.000 euros, e tamén incorporamos unha partida que para a elaboración de documentos técnicos, proxectos técnicos de 15.000 euros. Mantense a subvención á Asociación de Comerciantes de 10.000 euros e a amortización a longo plazo de préstamos temos unha estimación de 35.494 euros, que todo isto dá un total de 5.387.359 euros con 7 céntimos. Pois, grandes líneas é o que este goberno presenta este pleno para a súa aprobación e debate do orzamento desta edición, deste ano. Dos grupos, en primeiro lugar, ten a palabra Ribeiro en Común. Ben, grazas. Saudos, boa tarde a todos e a todas, aos que están aquí, aos compañeros, tamén os que estén na casa. Gustaría meter un recordo para todas as familias e todos os veciños que nestes días ou antes do anterior pleno perderon aos seus seres queridos. Foi o caso dun compañero noso, do noso grupo, que perdeu o pai. Tamén darlle os parabéns aos novos veciños, e en especial a Mariluz, a compañera do Partido Popular, por esa tan boa nova. E, bueno, oxalá máis noticias como esta e non tanto de que veciños que morren. Nos, o noso grupo Ribeiro en Común, xa trasladamos públicamente a nosa posición. Fixémoslo con certa sorpresa, un pouco polo menos é a sensación que a nos deu, de presas por parte do goberno. Cando nos presenta un documento, nos xa o dixemos por activa e por pasiva, non? O anterior goberno de coalición aprobou 3 documentos de orzamento seguidos. O último, certo, con vía de urxencia, sobre todo era a primeira vez, polo menos en décadas, que se facía, e en ano electoral. Creo que estaba bastante justificada esas presas.
pero non atopo ningún argumento, tampouco atopo ninguna crítica dos que antes criticaban, cando en 2021 e 2022 fomos bastantes, polo menos foi a nosa intención, dialogantes, hubo moitos máis plazos, fomos receptivos a propostas e a chegas da oposición, dos grupos da oposición, algo que o noso grupo non viu, e isto é así. Creo que ninguén pode dicir o contrario. En todo caso, a excusa ou o argumento estrella de que, claro, o goberno ten maioría absoluta, para nós non vale, entre outras cousas, porque é certo que con dous grupos, un goberno de coalición, pero tamén tiña maioría absoluta, e a nosa vocación sempre foi, como mínimo, de escoitar e dialogar coa outra parte. En todo caso, como xa dixemos públicamente, nos parece un orzamento que non vai a resolver os grandes e importantes problemas que ten Ribadavia, xo hai que decirlo, e o decimos tamén desde a perspectiva que dá a experiencia de goberno, sin ninguna demagoxia, polo tanto, senón sabendo e sendo conscientes que ten grandes problemas en infraestructuras, ten grandes problemas en vivenda, ten grandes problemas en traballo, en polígono industrial, en servicios sociais, en benestar, en que hai moitos veciños que o pasan mal, e o Concello, entre outras administracións, por suposto, teñen que estar aí. E ningún deses problemas que padece Ribadavia, desde o noso punto de vista, evidentemente a nosa posición, van a ser resoltos con este documento que presenta o goberno do PP. E chama ou choca moito a atención, choca moito, a nos choca, sobre todo as grandes palabras que fai moi poucos meses o goberno lanzaba públicamente, mesmo nesa campaña xa de promesas que iban vir aquí camións e camións, non de auga, que ese tema xa se abordará, senón de inversións para todos estes problemas que estou relatando, e non están por ningún lado. É dicir, choca moito ese contraste entre o que se decía en campaña electoral e a realidade. A realidade é que apenas se sube o último orzamento do goberno, a anterior de coalición, e que moitas cousas van a quedar sin tocar porque, evidentemente, nós sabemos e temos moitos proxectos o anterior goberno presentados para atallar certos problemas, non todos, é certo, pero e sempre nos atopábamos con un non por parte normalmente da Deputación e da Xunta. E algúns votantes, algúns veciños, mesmo algúns concelleiros, pensábamos que esa dinámica podería cambiar, polo menos, e 6 meses son moitos, non se fixo nada en absoluto nesa liña. En todo caso, nós o que si vemos é que a participación, a labor do goberno neste orzamento é totalmente intrascendente, son un orzamento de funcionamento orgánico, de funcionamento estándar, a fin e ao cabo, da administración, que ten un uso correcto, goberne quen goberne, porque afortunadamente tamén hai funcionarios que a sustentan e fan esa transición. En todo caso, creo que sí, tamén é certo, hai continuidade con liñas creadas, entre outras cousas, polo noso goberno, das cales, polo menos, Río Común está moi orgulloso, como é na área de dereitos sociais, con ese bono social para calefacción, que ahora estes meses nos acordamos moito deste bono social para axudar na luz, no aluguer, mesmo na comida, na cesta da compra e na vestimenta. Hai continuidade na axuda de material escolar, que deu un salto cualitativo co noso goberno. Hai unha continuidade tamén coa conciliación, cando o noso goberno deu chegado a moitos máis nenos e nenas e familias. Tamén hai que decilo, e é xusto decilo, polo menos creo que é honrado, tamén grazas a que tamén hai máis subvención da Xunta, xo é así, o traballo que non fai a Xunta yo encargo aos concellos e dai se deriva ese aumento da subvención, pero tamén con un gran esforzo por parte do Concello e desta institución, e tamén hai continuidade con o urbanismo, co casco histórico, coa colaboración coas aguas veciñais e co asilo de Ribadavia. Son todo partidas que se crearon no goberno de coalición a instancia do noso grupo. Por lo menos nós estamos moi satisfeitos e nos alegra francamente que se lle dea esa continuidade
no goberno actual. En todo caso, como xa dixen, é certo que se introduce esa inversión de 120.000 euros para a auga da Groba Chabolas, moi semellante a que o anterior goberno destinou a saneamento e beirarrúas de San Cristobo, moi semellante, apenas hai a diferencia de que o noso foi con moitos, ou polo menos con varios exercicios, que foi o que durou esa obra, unha obra importante que poucas veces se pon en valor, non? Entendo polo que é, pero para nós era unha reivindicación histórica, ademais de varias legislaturas, e se fixo. E si, é certo tamén que se botan en falta outras moitas cousas, pero, como xa dixen antes, a nos chama moita atención que non haxa nin un atisbo de que o principal problema que ten Ribadavia, e como se demostrou naquel fatídico verao, síguese sin tocar, non? E creo que eso o abordaremos tamén no punto no que se falará da revisión da tarifa da Aqualia, pero é un tema que está sin abordar. E os investimentos, non quero ahora abrir un debate que non toca, que a caducidade próxima que vai haber do contrato da auga, xa se abordará, pero o que sí é certo que Aguas de Galicia, como decíamos cando estábamos no goberno, e en coherencia, e por coherencia, o decimos ahora na oposición, Aguas de Galicia ten unha débeda importante con Ribadavia. E si en febreiro temos a sorte de que haxa un novo goberno de esquerdas na Xunta de Galicia, polo menos este portavoz e este grupo vai seguir reivindicando a Xunta de Galicia esta débeda histórica que ten a Xunta e Aguas de Galicia con Ribadavia, porque creo que é o xusto, e o resto é facer partidismo e intereses partidarios e non defensa veciñal. Neste sentido, nos parecen uns orzamentos decepcionantes, pouco ambiciosos. Evidentemente, tamén nos pareceu decepcionante que non puderamos ter máis espazo para o debate. Non entendemos, como xa dixen ao principio, estas presas do actual goberno, e, en principio, nos pediremos un segundo turno de palabra e explicaremos o sentido do noso voto, e, agardemos que haxa, polo menos, posibilidade de diálogo, e que se este documento ten enmendas e ten por vocación, non? Porque sabemos que o funcionamento real dunha administración son as modificacións orzamentarias, pois agardemos que nesas modificacións orzamentarias no que queda de legislatura, no que queda de exercicio, se poida, como mínimo, ser máis receptivos por parte do goberno con todos os grupos, non digo só con Reviún Común, sino que todos os grupos, BNG e Reviún Común, conxuntamente tamén representamos unha boa parte da sociedade, e recordar tamén que este goberno ten cousas ao seu favor moi importantes, non? Entre outras, que queda amortizado, como xa se dixo polo anterior goberno, o principal crédito que tiña o Concello, e o plan provincial único que se multiplica respecto ao que outros gobernos tivemos, non? Son dúas cousas moi importantes que, como mínimo, podían intuir ou podían deixar ver que este orzamento fora un pouco máis grande, máis ambicioso, e recollera cuestións que si son moi importantes para Ribadavia que non recolle. Se poden dicir moitas excusas, pero, eso, evidentemente, as que se digan serán, se dicen aquí, serán froito do debate, e agardemos clarificadas. Sen máis por ahora, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o BNG. Que tal? Moi boas, gracias. Miguel, estuve escoitando moi atentamente. Gustoume moito porque dixeches documento vivo, participativo e cambiante. Non podo estar máis de acordo contigo, moi cambiante. De feito, o principal cambio que ten é que nos anteriores orzamentos, nos 2020, que aprobastes vos tamén, hubo unha diferencia sustancial, que uns días antes de aprobalo chamástesnos para facer alegacións. Curiosamente, esta vez non nos chamastes, non sabemos por que sería.
Acórdame daquela porque Maite, a compañeira, presentou unha serie de alegacións, 13, 14 en total, que decidistes incluir 8 e decidistes tamén non cumplir ninguna. E, polo tanto, nós vamos presentar outra vez estas cuestións para ver se tendes a ben introducilas no orzamento, porque nos parecen moi interesantes. A parte, son cousas que falábamos aquí en pleno, xa. Podo decir algún, elaborar un plan de obras para as localidades, un calendario anual de limpezas para non andar a correr, isto me quema a ti afectache, facer un calendario ben como vamos a esborzar por partes no Concello, non andar a correr, un catálogo público de vivendas en alugueiro, importantísimo, a xente non saben que vivendas hai en aluguer, un catálogo de baixos para alugar tamén, desenvolvemento da terceira fase do polígono, fundamental, que decidistes que ibades meter, e pois non sei que pasou, que non se fixo. O arranxo de Camiño San Andrés, este creo que se fixera, non, Maite? Unha parte deste sí que se fixera. Depois pediremos mellora do local social da Fontiña Mariña en Francelos, que non se fixera nada. E, por último, a limpeza é un plan vital para o río Outeiro en Francelos, que tampouco tamén se dice non faber. Estamos abertos a meterles outra vez e unhas cuantas máis, si certo é que é cambiante este orzamento. Imaginamos que sí. A ver, para nós hai dúas maneiras de gobernar. Unha, que é gobernar para manterse no poder, para seguir no poder, e outra, gobernar para cambiar as cousas. Nós, despois de ver este orzamento, temos claro que elixiste esa primeira, que é gobernar para manterse no poder. E deducimos isto despois de ver os orzamentos, porque, en primer lugar, que te olvidaches de decilo, Miguel, o cambio fundamental que hai é que aumentan as subvencións a todas as asociacións, a todas. Aquí parece que estamos comprando voluntades, como a política de antes, terá a xente contenta, pero realmente as infraestructuras que necesita este Concello, pois realmente non se fixeron. Abastecemento de auga, residencia, ambulatorio, etc. En segundo lugar, faláchelo, dixáchelo aquí, que aumenta unha plaza de conductor de maquinaria e amplíase unha media xornada ao peón de obras. Claro, isto, aquí deducimos que a prioridade do Partido Popular son as farolas e as cunetas, porque podías ampliar os traballadores, por exemplo, no servicio de axuda no fogar, que é moito máis importante, nós. O que pasa é que é moito máis agradecido esborzar cunetas e arreglar farolas que ter contentos os traballadores. Polo demais, pois, pouco máis que dicir deste orzamento, que é bastante humilde, a pesar de que o goberno actual xogaba con ventaxa, por 3 motivos fundamentales. Certo, sabédelo de sobra, que pasastes un montón de anos dicindo que cando o goberno Partido Popular vamos a facer un montón de inversións porque temos a Xunta, porque temos a Diputación. Isto foi algo moi recurrente, porque son gobernos amigos, etc. Pero ao final está aprobado o orzamento da Xunta e o orzamento da Diputación, pero non hai ninguna inversión. Mais alá da pista de fútbol sala, do pabellón, que, se mal non entendín, era cousa do anterior goberno. En segundo lugar, se vades comentase porque non tendes, como dicía tamén o Brais, non tendes o plan único, que, por certo, acordadesvos que no plan único presentámonos aquí unha moción, vos votastes en contra, e agora pois votastes a forma de votación e temos un plan único que vos dá unha ventaxa para xogar. E, por último, que tamén nos recordaba o Brais, temos a amortización dos 400.000 euros que xoga a favor vosa. Entón, en conclusión, podemos decir que son os orzamentos bastante humildes, que se dedican a manterse no poder, pero non profundizan nos problemas reales de Ribadavia. Bueno, se hai segundo turno, pois depois comentamos alguna cousa máis que temos anotada, pero para que non se demore moito, pois damos a palabra a outro. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Sí, boa tarde a todos e a todas. Bueno, basicamente, o que dixeron os demais compañeiros é un pouco a línea do que se pode falar dun orzamento como este, non? Por unha sinxela razón, porque realmente non hai grandes novidades. É certo tamén, hai que dicirlo, hai que ser honestos. Os orzamentos sempre son escasos en todas as administracións. E na administración que é a nosa, que é o Concello, pois evidentemente tamén sempre se quedan escasos. Porque a nós todos nos gustaría ter máis. A oposición, cando é oposición, e o goberno, dende logo, aínda máis cando é goberno. O que ocorre é o seguinte, que cando se está na oposición hai que ter a mesma coherencia que se está no goberno ou viceversa. Polo tanto, eso é o que apuntaba máis ou menos Brais, e apuntaba ahora tamén
Surso do BNG. O gran problema do Partido Popular neste Concello é que precisamente a súa coherencia brilla por a súa ausencia, sobre todo por o alcalde, porque o alcalde é o máximo responsable dos orzamentos e é o máximo responsable do Concello, cousa que o fai bastante ben, porque sempre antepón a alguén para que lle faga o traballo que non lle corresponde a un alcalde. Quero dicir, o alcalde sempre será un que che dá unha palmadita na espalda, sempre todo o que ven aquí será, como acostuman xa a decir moitos ciudadanos que salen pola porta, que o alcalde nunca ten unha mala palabra, nunca dice nada ao ciudadano que non quere escoitar, incluso aquelas cousas que son obrigas dos ciudadanos. Quero dicir, impostos, tasas e moitas cousas que os ciudadanos a veces non pagan e hai que saber dicirlles que se non pagan non poden ter os servicios. Digo isto porque o alcalde, como comprenderá, xa yo teño dito moitas veces, nós temos ollos, temos oídos e temos personas que tamén nos falan na rúa, que aínda que veñan aquí e salgan moi encantados porque o alcalde lle dé unha palmadiña na espalda e ao millor non cumplan cas súas obrigas, volvo a decir, dende o punto de vista tributario con este Concello, pois a potestade, ou neste caso a obriga tamén dun alcalde, é decir que aqueles ciudadanos que cumplen mal as súas obrigas teñen o que facer ben. E digo isto porque nos orzamentos tamén ten que ser así. Os orzamentos non só van de as inversións que nos gustaría realizar, dende logo van tamén de aquelas cuestións que ao millor temos que apostar como Concello para salir de unha, non sei como dicilo, porque seguramente vostedes sempre van a decir que é culpa dos anteriores. Seguramente votemos aquí 4 anos e van seguir con eso, porque incluso cando estaban na oposición, a culpa evidentemente era do goberno, pero vostedes nunca tiñan culpa de nada. Se analizas estes orzamentos, o acaba de decir Surso, creo, fai un momento, as grandes novidades son 400.000 euros, cerca de 400.000 euros, que van vostedes ahora ter a maiores para gastar, xa yo dixen nas comisións, por a labor que fixo un goberno anterior. Non un goberno de 4 anos, non, un goberno socialista acompañado por tanto BNG nun momento como por Ribeiro Común en outro, pero que fixeron un traballo que nadie pode poñer en dúbida, que non é outro que é o que apuntaba. Os ciudadanos, cando lle tes que decir as cousas que non lles gustan, pois evidentemente socialmente non se vende ben. O Partido Popular leva moitos anos instalado nesa, que non digo que este mal, evidentemente, para chegar a donde chegaron. Decirlle aos ciudadanos o que queren escoitar. Hai que baixar o lixo porque é moi caro. O Partido Popular traía aquí mocións pagando o que se paga, que é realmente baixo, hai que dicilo tamén, honestamente, decía que había que baixar. Os sueldos dos políticos que había neste Concello, porque esa é outra que vai aquí reflexado, que nadie dixo nestes 6 meses. Os sueldos que había neste Concello eran realmente miserables, e hai que dicilo así. Hoxe en día, calquer concelleiro ou concelleira do grupo de goberno cobra máis co alcalde ou alcaldesa socialista que había en 20 anos neste Concello. Pero iso vostedes non o dicen na rúa, nin o dicen aos ciudadanos, nin lle dicen á xente que iso, claro, iso é produto de que o PP o pode facer porque o PP ten a potestade para que iso ocurra, non pasa nada, non? Digo porque tamén ten que ver cos orzamentos. Si algunha extrañalle, pero é a realidade, Mariluz. Eu vivín aquí como cobrando 1.000 euros se quixo algún que tende sentado aí quixo retirarlle o sueldo ao que naquel momento era concelleiro de servicios, era eu. Por lo tanto, non vos extrañedes. Nós nunca entramos nesa dinámica. Por lo tanto, por iso falo da coherencia. Entonces, nos orzamentos veñen reflexados todas esas cousas. Gracias ao traballo dos demais, vostedes teñen cartos para invertir. Gracias aos demais, o dixo Surso moi ben, o Partido Popular votaba en contra de facer un plan único na Deputación.
ten que ser o Partido Socialista que no impulse, que nos leve a cabo. Eso sí, que acontece? Solo pasa eso, como pasa nesta casa, como decía Xurxo, tamén, solo pasa que o Partido Popular entra na dinámica de decirlle aos ciudadanos que eles son razonables, que eles, dende logo, son xente que chega a acordos e que quere chegar a acordos por o ben do povo, pero a realidade que a maior das críticas que se pode facer aquí, porque aquí podemos entrar nunha partida ou noutra pequena ou maior, pero a realidade é que vostedes non tuveron nin a mínima intención de consensuar nin unha sola medida con calquer grupo dos que estamos aquí. O decía Xurxo, do BNG, que nun momento, cando lle fixo falta os votos, ben que falaban con eles, daba igual que fora o BNG, os que lle chaman de todo, eu aí xa non entro, son eles bastante maiorciños para defenderse, pero naquel momento sí que había que acercar posturas, verdad, señor alcalde? Ou incluso co Partido Socialista, que, por certo, se xa estivo no primeiro, con algún pequeno engaño que xa teño dito noutras ocasións, é que vostede tuvo esa potestade de facer. Despois, ademais, de haber chegado ao goberno como chegaron naquel momento, que non era precisamente porque hubieran sido vostedes, como agora, os máis pretendidos ou solicitados por a ciudadanía. Entonces, falta de diálogo toda, Miguel. Ti eres o concelleiro de Facenda. Non se pode chegar a unhas comisións. Eu xa teño dito, levo aquí 20 anos, quizás ao millor é o último orzamento que defenda. Pero non se pode chegar aquí a unhas comisións e dicirlle a oposición, estes nunha posición ou estes noutra, non se pode chegar e dicirlle, mira, este orzamento que tendes, despois de habelo cambiado varias veces, e bueno, se queredes nos chamades para facer algunha aportación. Eso dixéchelo ti, están aquí os compañeros que o poden decir e acreditar. Eu creo que iso non é unha labor dun concelleiro de Facenda. Eu creo que o concelleiro de Facenda ten que facer outra labor, que é intentar acadar os maiores consensos posibles, e se ora tuveras, imagínate, todos os votos dos que estamos aquí, dende logo sería un éxito para ti. Se ora te apoias solo na maioría absoluta do Partido Popular, despois da hemeroteca que podemos quitar do que vos levades dito ata ahora, de 20 anos. Se eu che contara o que levades dito, e as inversións que nos levabades proposto, eu me acordo perfectamente como viñades aquí cunha carta aos Reyes Magos, non facían alegacións con 15 cousas que vos lle propuséchedes, de cousas normais e coherentes dende o BNG. Non, aquí o Partido Popular viña con mocións e con alegacións ao orzamento que traía o Grupo Socialista e o goberno que había naquel momento, de máis de 2,3 millóns de euros, que nos decíamos que eran cartas aos Reyes Magos. Nos decían que había que pagar, por exemplo, as beirarrúas de San Cristóbal e que as tiña que pagar o Concello. Eso está aí nas actas, non é algo que eu invente. Por lo tanto, maior crítica que pode ter un goberno de que non hai nin ganas de consensuar nada ca oposición. Esa é a maior crítica nun orzamento. Xa digo, a maiores de que haxa moitas cousas que son criticables. Porque que vamos a poñer en valor se o orzamento é moi baixo, non digo moi baixo cuantitativamente, sino en canto a cambios que poida haber, e se aínda por encima non hai inversións de ningún tipo. Sei que o alcalde, porque o sei, porque volvo a decir, hai ollos, se escoita, se dice, sei que o alcalde dice que vai haber, xa ten dito moitas veces, que vai haber modificacións no orzamento da Xunta, que vai haber inversións que van a vir despois, pero mire, é que temos eleccións ao mellor en febreiro. Entón tamén lle hai que dicir aos ciudadanos que están aí fora que o mellor a perden vostedes. E sabe o que vai ocurrir? Que se perden vostedes a Xunta, igual que ahora non teñen o control da Diputación, e vostede sabe que é así, que non teñen o control mayoritario da Diputación, vostede o que vai a decir é que Ribadavia non ten inversións porque xa as tiña vostede acadadas, e claro, ahora chegaron pois o BNG, o
o PSOE e quen fora, e condenan a Ribadavia ao ostracismo. Ese é o discurso que vostedes van a utilizar. O que pasa é que hai unha diferencia, que xa lle vou adiantando. Eso non vai acontecer. Na medida en que algúns podamos evitalo, esperemos que a Xunta mude, evidentemente, estemos donde estemos, vamos a procurar que Ribadavia teña os maiores orzamentos posibles. Como fixemos ahora algúns na Diputación, despois de aguantar 10, 15 ou 20 anos de improperios con ese famoso plan único de que vostedes ahora presumen. E que non foi outro que impulsado por nós, que van aquí pois unha cantidade importante de cartos. Por lo tanto, máis alá que o destino das partidas e remato, é a sensación que hai no povo. Mire, vostedes lle contaron á ciudadanía unha cousa. Eu digo como ciudadano, preocupado, non por outra cuestión, xa, porque políticamente, como digo eu, as miñas medallas están ou ganadas ou perdidas. Eu o que digo é, vostedes chegaron a lomos de que este pueblo era un desastre, que o goberno era un desastre, que os gobernos de 20 anos do Partido Socialista habían sido un desastre, e calou na sociedade. Vale? Nadie llo pode discutir. É moi probable que a lomos de certas cousas que moitas non eran certas, como decir que si cerraban, bueno, que si, por exemplo, poño como anécdota, que alguén o dixo outro día, como si os locales de ocio cerraban neste concello ou si tiñan multas, pois a mellor era culpa da alcaldesa que había naquel momento, que era a alcaldesa que lle metía multas. Despois vimos, evidentemente, o Partido Popular de quen se integraba nesas listas, que queiras ou non é un traballo moi importante, de noite, cos rapaces, e de, mira, que se van os rapaces de Ribadavia, pois é un problema porque pode pasar algo na carretera. Eso se facía, e eso sabemos todos. Como moitas outras cousas. O da auga, por exemplo, que en vez de botar unha mão ao Partido Popular dende a Xunta, pouco dende a Diputación, deixaron que evidentemente nos matáramos aquí os que tiñamos que estar ante algo que, por moito que dixeran, non tiñamos para nada a culpa, e que evidentemente fai moito daño. Pero como digo, todo iso está moi ben, e vostedes teñen a maioría, e nadie lle vai a quitar ese mérito. Agora lle digo unha cousa. Vostedes ven ao pueblo que está mellor que fai 6 meses. Sinceramente. O povo está peor que nunca, Eu digo eu que o podo decir. E me dá igual o que digan vostedes ou o que diga a ciudadanía. Peor que nunca. Só hai que darse unha volta por o que pasou neste Nadal, o que está pasando. A non ser que cambie moito, o Nadal falen vostedes con xente que o mellor non é nin de uns nin de outros e que llo expliquen. Vostedes saben a crise social que se ven encima? Porque, claro, antes se cerraba un comercio e abría un, era un problema. Pero ahora se cerran 15 ou 20 e non abre ningún, vai ser problema tamén da oposición. Socialmente estamos mal, e vostedes o saben. E iso é un problema que ten que ver reflexado tamén nos orzamentos. Eu non vexo aquí iniciativas para o comercio, para cousas que vostedes viñan aquí e nos poñen a nós a caer dun burro. O que pasa que o millor tamén hai que deixar de, e o digo así de claro, hai que deixar tamén de controlar as asociacións, as institucións que están vinculadas a este concello e deixar a súa tarefa de concelleiros para ser concelleiros e non estar metidos en todo aquilo que aos outros se nos negaba anteriormente. Porque iso que fai é que se distorsione a realidade do povo. E o povo non vai ben. Non vai ben, por moito que vostedes digan o contrario e que vendan fora. E a realidade social é esa. Se poden facer 4 obras, 3, 5, vale, eso sí, pero o que vai a pasar dentro de uns meses, o gallá me equivoque, non é bo. E máis, sin ir moi lonxe, dentro de uns meses temos eleccións autonómicas e probablemente o problema social que temos xa se verá reflexado nas mesas electorais noutros ámbitos, quero dicir que a mellor haxa menos. E esa non é unha boa nova, vale? Todos temos responsabilidade, pero vostedes teñen unha cousa, teñen maioría absoluta para intentar que este povo salga do que se lle ven encima. E vostedes, non contando que a realidade social deste povo
Miguel e o señor alcalde, non contando con todos os que estamos aquí, mal fan, porque, dende logo, tontos tampouco somos e podemos axudar, pero vostedes non quixeron axudar, e ao non querer que axudemos, pois non necesitan nin siquiera dos nosos votos nin da nosa confianza. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Popular. Gracias polas intervencións. Nos simplemente comentar de que o que dixen ao principio, este é un orzamento vivo, é un orzamento realista, sin fogos de artificio, é o que hai, os ingresos que temos son os que son, e asustamos eses ingresos ás necesidades reais do Concello. Con respecto a que se incorporan partidas xa propostas ou implementadas noutros anos por partidos que están na oposición, parecenos ben, o sea, se son boas, por que non vamos a continuar con elas? Non temos ningún tipo de problema. Despois tamén decir que o tema das asociacións, comentaba Xurxo, que nos, de un xeito, subimos as subvencións ás asociacións, son as mesmas subvencións que o ano pasado, fai 2, non hai ningún tipo de incremento ás asociacións de ningún tipo, é dicir, son as mesmas. Despois tamén comentar de que o tema de implementar postos de traballo faise en función un pouco das necesidades que hai, o operario de maquinaria e o persoal que estaba con unha xornada parcial, pois é necesario, nas asistentas axudas ao fogar, pois eu teño entendido de que estamos contratando persoal para sustituir a xente que está de baixa, non hai solicitudes que se presenten, non hai xente que se presente. Vale, nos sabemos dese problema da asistencia domiciliaria, un problema grave que temos que solventar, pero é difícil atopar persoal que asuma esas funcións. E despois o que comentaba Ignacio, o tema de que, bueno, evidentemente os presupostos son os que son. Comentaba algo tamén respecto aos ingresos. Evidentemente este Concello e este Grupo de Goberno ten que asumir, sabe, consciente que ten que asumir pois un traballo desagradable que é de empezar a subir os ingresos mediante subida de impostos e taxas, porque pois levan moitísimos anos conselados, por exemplo, pois, o orzamento, o presuposto, o recibo liso, un servicio que nos a mellor temos que tocar e algún outro máis, porque Ribadavia require tamén unha subida de ingresos por esa vía, non? Evidentemente, pois consensuada, de unha forma totalmente estudiada e sin crear demasiados problemas á ciudadanía. Nada máis, simplemente decir eso, en resumidas contas, que este é un orzamento realista, cos ingresos que temos, traballamos para que crezca durante o ano, por eso é un presuposto vivo e que queremos que así sexa. Os grupos de oposición, si dices tú que estades abertos a aportar, pois nos, desde logo, así o collemos como bo, non? Dixen nas comisións que dende a comisión o pasado mércores a hoxe que eu estaba aberto, estaba a vosa disposición para comentar calquer cuestión do pleno. A mellor non foi a fórmula máis formal posible, pero o meu compromiso quedou aí riba da mesa o pasado mércores, de que o mércores a hoxe podíamos ter calquer tipo de xuntanza para falar dos orzamentos e pois, se fora posible, facer calquer tipo de modificación dende o mércores pasado ao seu pleno, non foi así, oye, eu sinto moito, pero bueno, ese non foi o noso propósito, nin a miña intención, ni moito menos, vale? Nada máis e moitas gracias. Ben, grazas. Non sei se sentirme halagado ou despreciado, non? Que o portavoz do PP respondera nominalmente ao portavoz do Bloque e do PSOE e non a intervención de Ribeiro en Común. Non sei se é que o portavoz do PP está de acordo ou simplemente, bueno, é política, así que eso na realidade é todo o contrario que un desprecio. Polo tanto, o que si me sorprende. Reiterar o que xa dixemos
antes e facer matices a certas intervencións do portavoz do PP. Aquí ninguén, cando nos tocou gobernar, falaba nunca de fogos de artificio, mais ben o contrario, con moita humildade abordábamos os orzamentos, porque sabíamos que sin o investimento e a participación de outras administracións superiores, evidentemente, non o Concello de Ribadavia, e non só o de Barbadás, que nos duplica, o de Carballiño, que nos triplica, calquer concello desta provincia, se non é a participación de outras administracións superiores, evidentemente non ten moita capacidade por si soa. O que chama a atención, e xa o dixen antes, é justamente os fogos de artificio si existiron, pero do PP en campaña electoral. E concordo co que dixo Ignacio de o acoso e derribo e a guerra sucia que existiu contra o goberno de coalición por parte da oposición, en todos os frentes, algo que nós non vamos a facer, só adianto. Non o fixemos e non o vamos a facer, porque creo que a ciudadanía ten que discernir as cousas de outra maneira. Pero é certo que se crea un relato, e se creou o relato de que aquí van vir camións cargados de euro a Ribadavia para invertir e resolver moitos problemas que temos. E ora vemos que non é así. E isto é o que chama a atención, que un goberno de maioría, de ultramaioría absoluta, que tamén goberna na Diputación e que tamén goberna na Xunta de Galicia, presente uns orzamentos, pois, bueno, que chocan moito co discurso que tivo na oposición e, sobre todo, en campaña electoral. Isto é o que nos queríamos decir. E chocan moito tamén os argumentos, e están as hemerotecas para o velo, as propostas que facía o Partido Popular, por exemplo, no primeiro orzamento que o Goberno de coalición trouxo aquí, de axudas de autónomos, axudas a viticultores, moitas axudas que non están aquí tampouco reflexado neste orzamento que agora que goberna o PP podería ter feito, non? Bueno, evidentemente, fala o Concelleiro de Facenda e fala ben de que é necesario o Concello de Ribadavia aumente os ingresos. E só hai dúas maneiras de facelo. Das inversións e das colaboracións con outras administracións non quixo adiantar nada e non se visualiza apenas aquí. Tampouco se visualizan outras cousas que xa se dixeron por parte dos tres grupos da oposición, como é un remanente maior que outros gobernos non pudemos disfrutar, grazas á cancelación dun crédito, grazas a un plan único na Diputación, dúas cousas nas que non participou directamente o goberno de Ribadavia, o actual goberno de Ribadavia. E a outra vía é subir os ingresos, que non entendemos, e que me pareceu a entender a min que o portavoz do PP e Concelleiro de Facenda estaba apelando á necesidade de subir ingresos. Me sorprende que un partido que se dice liberal, neoliberal, económicamente falando, quero dicir, diga isto, pero tamén me congratula, porque nós non vamos a fazer demagoxia con iso. Sei perfectamente que eles o farían. De feito, xa o fixeron, con cousas mínimas. Pero creo que isto son matemáticas básicas, non das difíciles, a facenda pública. Entonces, nos consideramos que sí, evidentemente, o Concello de Ribadavia ten que aumentar os seus ingresos por algunha das súas vías. O que sorprende tamén é porque non se atreve o Partido Popular a plantear algunhas subidas e cubrir esas necesidades que o propio Concelleiro de Facenda diagnostica, non? Entonces, foi unha pena que non se fixera, que non se atreveran. En todo caso, sabendo que cuantitativamente non é preciso, o noso grupo tende a mau a hora da responsabilidade, se é para pactar subidas
de impostos, de tasas, algo que estou seguro que moi poucos grupos da oposición farían, pero sempre cando, evidentemente, se tamén consensúen o destino desas subidas, é dicir, as inversións futuras, claro. Se se pactan unhas cousas, se pacta todo. En todo caso, por último, xa para non liar máis o debate, porque ainda quedan moitos grupos, e creo que está bastante claro xa as posicións de todos, tamén sorprende e que non se malinterpretan as minhas palabras. Esas boas palabras que non obedecen nin se corresponden cos feitos, non? Cando o portavoz de Facenda di que aceptarían as propostas da oposición, como se non as fixéramos. É dicir, nós sempre poñemos en valor o traballo da oposición e de todos os grupos nos plenos. Algúnas mocións saíron aprobadas, pero que este grupo e todos traemos mocións para que salgan aprobadas e son as nosas propostas. Si estamos a decir que queremos que se faga e traemos unha moción que se faga a fase 2 da Porta Nova, iso é unha proposta orzamentaria en toda regla. Si queremos que se continue ca fase 2 da rehabilitación do antigo matadeiro, do antigo edificio, iso é unha proposta claramente. Dúas propostas que eu non vexo por ningures neste orzamento. Pero, bueno, xa o despropósito é pretender responsabilizar de falta de diálogo a oposición que recibiu uns orzamentos fai unha semana. E sabendo as barbaridades que se chegaron a decir contra o anterior goberno de coalición. É dicir, é que non é o mesmo talante, eu creo, que estamos tendo, é certo que estamos criticando o orzamento, pero non é o mesmo talante que estamos tendo a actual oposición coa que tiña antes a oposición co goberno de esquerras. E non foi falta ir á hemeroteca, creo que todos e todas o temos na retina. Reiterar e matizar tamén un par de cousas máis, é dicir, se dixo aquí, de 5.300.000 máis ou menos, ou 400.000, casi 3 millóns van para persoal. É certo que todas as subidas salariais están ben recibidas, que son por imperativo das boas reformas que está facendo o goberno do Estado, pero chama moito a atención e é unha hipertrofia bastante importante por parte desta administración. Nunca se chegaron a cifra tan alta. Tamén é certo que non é novo para nada esta excesiva cantidade, pero nunca é certo que nunca se chegara e toda ten pinta xunto coa subida salarial do goberno. Outro cambio máis, nós si o criticamos, sobre todo porque se estaba usando unhas excusas para, non aquí no pleno, na ciudadanía e os veciños. Prácticamente se decía que o Concello quedara en bancarrota e o mesmo día que se subiran os salarios, incoherencias que nos dixemos. Pero para nada hubo un atisbo de demagoxia nin de crítica que se o chegamos a facer nós, a que nos caería, habría manifestacións por parte dos mesmos que nos acusaban a nos de multar a bares e do ocio nocturno, non? Cando agora todo se demostra que non era así. En todo caso, o talante desta oposición é outro. É certo que pode estar criticando, pero creo que talante é de seguir dialogando nas futuras modificacións que ese talante pola nosa parte continúa vixente e desde logo un matiz, non? Temos un gran problema en vivendas de aluguer, sí. Aquí non houve promoción pública por parte da Xunta reais en 15 anos. É certo que os procesos os que están enfocados á rehabilitación tardan moito máis e están en marcha, pero tampouco vai a resolver, ou polo menos eu creo que non diagnostico así, non vai a resolver o grave problema que hai de alugueres escasos e, polo tanto, caros, non, que hai en Ribadavia. É algo que, evidentemente, o mellor temos que abordar ao longo da legislatura. E xa solto outra cuestión pendente que creo que ten este Concello, que é perfectamente compatible. Nós traemos unha moción que fala de ampliar
o Resurbe a Rúa Progreso, porque, como xa apuntaba algún grupo, hai un problema de crise estrutural xa local en Ribadavia que vai ir a máis. Se manifesta no peche de negocios, se vai a manifestar e se xa se manifesta en vivendas ocupadas, en rúas que antes hasta fai nada eran céntricas, pero hai outro debate que temos que abordar. O Resurbe, se se amplía ou non, se mellora ou non, vai a continuar, pero é insuficiente para esa demanda e para esa situación moi cara do aluguer no noso municipio. Nos creemos que está en riba da mesa para a futura xunta, sea cal sea, por parte deste Concello, de trasladar a necesidade de construción de obra nova de vivenda en aluguer ou de venta de vivenda pública. Esa é a única maneira, e está máis que testado en Europa Central, a única maneira, destaca sobre todo Austria, pero incluso donde ali os concellos son grandes promotores, evidentemente moito máis importantes que a nós. Pero si é certo que a única maneira de influir na oferta-demanda do aluguer é a través de que os administracións creen vivenda pública. E esa é a única maneira, é dicir, podemos darlle voltas á cabeza, podemos quitar moitas notas de prensa, pero se non se fai isto, e este é un tema que haberá que abordar, evidentemente, coller o plano do Pexón e abordalo, e oxalá se faga por consenso para dotar de terreos á administración autonómica e crear vivenda pública de nova construción. E outro é o polígono, e o polígono se dixo en algunhas comisións. Nos o decíamos cando estábamos no goberno, a primeira decisión, e houve moitas cando tivemos a experiencia de goberno, foi que nos informaran que a fase 3 e a súa inmensa maioría estaban en zona de inundación. Entonces, Ribadavia ten un gran problema, máis alá de que poida haber boas noticias, como pode ser recuperar parcelas que estaban en mãos privadas, ou que, como se explicou nas comisións informativas, que, bueno, pois en vez de ser o 70% a zona inundable se poida chegar ao 60% ou rebaixalo ao 50%, temos un gran problema tamén de vivenda e de polígono industrial e de oferta de solo industrial. E eu creo que esas son as cousas das que deberíamos estar falando xunto coa infraestructura da agua. E, bueno, agardemos que máis alá de notas de prensa, Facebook e outras cousas que son conversas de barra de bar, que a mí me gustan, e que eu uso e que non pretendía menospreciar con ese comentario, todo o contrario, pero creo que os que estamos aquí temos que pensar de outra maneira e actuar sobre todo de outra maneira, buscando solucións aos problemas de Ribadavia, que son moitos e necesitan da axuda de todos, con maioría absoluta ou sin ela. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o NG. Un segundo, Miguel, porque lle vou pasar o micro a Maite, pero só un matiz. A crítica que se fai aos orzamentos eu creo que é porque sodes víctimas da vosa propia expectativa, porque vos vendestes a idea realmente de que cando vos gobernarades Ribadavia iba a convertirse en Múnich ou en Rotterdam, e realmente os orzamentos son o que son, finalmente. A ver, sobre todo outro error que cometedes, creo, porque vos pensades cando estades en campaña que cando vades a unha casa a decir que se me votas ao veciño de turno, que se me votas vou fazer unha residencia ou vivenda social ou un albergue, vos pensades que ese é un secreto que se queda entre vos e ese veciño. Pero nós falamos cos veciños tamén, eles dícennos. Mira que veo o alcalde por aquí e díxome o futuro alcalde que iba a ser, e díxome que iba a facer unha residencia. Isto non me dixeron outro día por aí, e prometeume tal, e prometeume tanto. Entón, sodes víctimas desa expectativa. Pero, bueno, se entendo que pode ser realista o orzamento. Bueno, cambio de turno, entón. Boa tarde a todos os compañeiros e a xente presente. Eu vou facer solo 4 apuntes, porque creo que xa os compañeiros aportaron moitísimas cousas. Aquí estáse presentando e debatindo un orzamento que sempre o decimos, é o documento máis importante que ten un concello para funcionar. Tamén para nós o orzamento define a liña que quere seguir un goberno. Estamos dicindo, evidentemente, os que están no goberno presentan un orzamento pensando que vai ser o mellor orzamento que poideron conseguir,
E os grupos de oposición, pois, os grupos que estamos tamén dentro do Concello, pois nos gusta ser máis ambiciosos e querer máis. Querer máis pon a Ribadavia, que nos dá a sensación que con este orzamento pois realmente non se lle dan nin solucións á cidadanía, nin se consigue avanzar no seu benestar e, sobre todo, non se cubren as necesidades estruturais que ten agora mesmo Ribadavia. Xa non vou mencionar, porque xa se mencionaron. Cando falabas, Miguel, das subvencións que se aumentaban, nos sabes que dentro do BNG sempre presentamos mocións para que os colectivos accedan a subvencións, pero por concorrencia competitiva, aberta a todas as asociacións. Eso sempre se presentou por parte da BNG. Non nos parece mal que as asociacións, evidentemente, se anoten, de feito, hoxe ven unha, se lle fagan achegas e axudas. Despois, quero comentar unha cousa que hasta agora non se comentou e que a nós nos preocupa moito, que Ribadavia, dentro de pouco ou dentro de nada, vai baixar de 5.000 habitantes. O INE publicou, efectivamente. Exactamente. Entonces, eso, nos ingresos do Estado, ten unha repercusión para o noso Concello, que neste caso creo que estás recibindo 1 millón de euros, pois se a poboación é inferior a 5.000, sabemos que eso para nós vai ser catastrófico, porque o coeficiente é menor, según. Entonces, creo que tamén é moi importante pensar en eso, porque sempre estamos coa cifra dos 5.000, bailando coa cifra dos 5.000, e é un tema moi importante. Por o demais, como dixo o meu compañeiro, nós hai 4 anos presentamos, non teño aquí, presentamos unhas propostas nese momento que se falaron coa concelleira de Facenda, que nese momento presentáramos 13 ou 14 propostas, e neste papel é que pon propostas que o Goberno asume e compromete a cumprir, presentadas polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para o ano 2020. Pono aquí. Entonces, nos agora vámoslo a entregar e ímoslle cambiar simplemente o ano. Se vos parece ben, porque claro, nós como grupo sempre aportamos cousas en positivo, creo, tanto cando estuvestes vos no goberno como creo que cando estuveron os compañeiros. Pero tamén, a veces cando se fai o traballo por parte dos grupos, tamén o grupo gustalle que se materialicen e, sobre todo, porque son cousas que teñen un custo para o Concello casi irrisorio, porque aquí non van grandes proxectos de como sabemos que lle fan falta a Ribadavia, que xa se mencionaron, como o centro de saúde, ou asilo, etc. Senón que son cousas que, elaboración dun plan de obras, que eso, realizar un calendario anual de limpezas, son cousas que se poden facer sin gastos casi nulos, bueno, con gastos nulos. E por o demais, nada máis, o sentido do noso voto, como decimos, aunque este orzamento xa está aprobado, creo que tamén sería bo para o Concello de Ribadavia hoxe sair daqui e dicir, bueno, pois mira, Ribadavia presentou, o grupo de goberno presentou un orzamento e foi ben recibido por todos os grupos, porque en él se recollen cousas que son importantes. Creo que tamén sería unha satisfacción para vos e para nós tamén, que tampouco é a intención de estar sempre como presentades vos, nós temos que votar que non, ou como presentan outros. Eu creo que non é así a forma de facer política. Nós o temos dito moitas veces, que non é non por non, nin sí por sí. Razonar e decir se está ben ou se está mal. O BNG nunca vai facer eso, goberne quen goberne. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas, Maite, que anda para o Partido Socialista. No, eu quedome co último que dice Maite, por eso nós vamos argumentar ben o noso voto. Miren, o noso voto non serviría para que non suporía un problema, quero decir, porque o Partido Popular ten a suficiente maioría para votar adiante estes presupostos. Entón, cando un grupo é necesario para que o Concello, evidentemente, todos os ciudadanos, os traballadores
todas as inversións que poidan acadarse, etc., dependen de se se pode aprobar un orzamento ou non, pois evidentemente os grupos que ao mellor nese momento se necesita do seu voto, pois podrían ser partícipes do orzamento aínda que non lles gustara. Entonces, nós, como procuramos ser coherentes, pois decimos o que pensamos alto e claro. De aí a cara fora é moi bonito quedar e decir que se abstén un e que non sei que, por o ben do pobo, non sei que, non sei canto. Pero volvo a insistir, para que se consigan os apoios das persoas e socialmente dos grupos maioritarios ou dos grupos que socialmente tamén tuveron moito apoio, e o siguen tendo, porque recordolles, volvolles a insistir, dali a uns meses ou dali a moi pouco tempo, o Partido Socialista neste pobo é un partido moi importante, con casi 1.200 votos nunhas eleccións xerais, e vostedes con 1.400, 1.300 e pico. Por lo tanto, esa maioría social que hai tense que respetar, e cando se ten que respetar é cando os demais podemos ser participativos neso. Mire, vostedes facían o seguinte. Vostedes decían, cando o Grupo Socialista necesitaba de ser votos, cando o pobo necesitaba de ser votos, cando naquel momento Compromiso por Galicia e Ribeiro en Común se abstiñan no primeiro ano, non lle falo que chegaran as eleccións de un goberno en minoría do Partido Socialista. Mire, vostedes decían o seguinte, frente al voto del PP, quien no los apoyó por considerarlos continuistas e inútiles para el desarrollo de las diferentes actuaciones necesarias para los vecinos, que se dice se vienen demandando desde hace muchos años. Cabe recordar que el alcalde había supeditado la presentación de una cuestión de confianza, bueno, eso de menos, y el PP asegura que estos presupuestos del grupo de gobierno, aquí ven o que un chiste. Miren, consume la mayor parte de los recursos en gastos de personal y gastos corrientes, olvidando por completo proyectos estratégicos como la dotación del abastecimiento de agua o la mejora del abastecimiento y saneamiento de San Cristóbal, que, por certo, xa sabemos o que pasa, non, con eso. Ahora explico. Dice que se consume casi el 50% de los recursos en personal y más del 27% en gastos corrientes, dejando un pírrico 6,87 para inversiones, a pesar de que la partida se incrementa para 2017 con respecto al 2016. A mayores dice, que isto xa é o colmo, que el gobierno socialista ignoró por completo las propuestas presentadas por el PP, entre las que están las obras ya mencionadas y la creación de nuevos servicios como el de atención temprana, conciliación de la vida laboral de los padres, etcétera, etcétera. Para el portavoz del PP, préstame atención, Miguel, aínda que só sea un segundo, fíxate, aínda que non te interese moito dos orzamentos. Mira, para el portavoz del PP, César Fernández, este señor que está de alcalde, estos presupuestos son una tomadura de pelo a los vecinos, ya que incluye una serie de actuaciones a llevar a cabo sin la correspondiente dotación orzamentaria. Un brindis al sol con el que se pretende engañar a los vecinos. O do talante. Y dice que muestran la nula capacidad de gestión del gobierno socialista, municipal, y la alarmante falta de ambición colectiva y de proyecto político del alcalde, Ignacio Gómez. Le critica su nula capacidad de llegar a acuerdos y sectarismos. Mejor suerte tuvo o Ribeiro en Común, que se aceptaron varias das súas propostas. O sea, vostedes dicen que os gobiernos anteriores eran sectarios. Vostede, cando está dicindo, o digo, e o estou lendo, non é o que dixo vostede, non o digo eu, cando dice que non se lle aceptaban as súas propostas. As súas propostas consistían, fíxense vostedes, e os señores do BNG tamén, máis de 1 millón de euros para as aceras de San Cristóbal. Pretendían que o goberno municipal, con esa capacidade que ten inversora de 1 millón de euros,
trouxera aquí pouco menos que 1 millón de euros para invertir nesas beirarrúas. Non solamente o fixemos, é que son realidade. Pero este señor votaba en contra. Lle daba igual que os traballadores quedaran sin cobrar as subidas pertinentes, lle daba igual que o Concello fose mellor ou peor, e lle daba igual todo en xeral do que acontecera no Concello. Lle daba absolutamente igual. Entón, Maite, eu compro ese discurso. Pero é que estes señores, cando está o Concello en debilidade ou ten un problema, fan o contrario. Elles dá igual o que pase. Polo tanto, aquí hai que ser coherentes. Non o digo por vos, digo, polo menos polo meu grupo. O que non se pode dicir é unha cousa e despois sobrar ao contrario. Non se pode dicir, non chegamos a acordos porque o alcalde era un sectario. E resulta que o alcalde se lle facían propostas que eran inasumibles para un concello. E que esa era a fórmula de traballar do Partido Popular. Chegaba aquí o César e decía, mira, veciños de San Cristóbal, é que non temos beiras rúas e non temos saneamento porque o concello non quere, e este alcalde non quere. E xa está, e por eso non aprobamos os orzamentos. Nós actuamos así. En algún momento lle dixemos algo. Non, pero sabe por qué? Porque non tuvemos oportunidade. É que vostedes non nos preguntaron a nós si queríamos incorporar algo, aínda que fora 3 luces para a calle X. Ni siquiera foron capaces de chegar a ese acordo. Entonces, como pretenden que nós lle digamos que o orzamento está ben plantexado? É que está ben mal plantexado no momento en que vostedes non contan con nós. Entón, con quen non se conta, non se pode pretender que lle vote a favor, nin siquiera que se absteña, ainda que lle fixeran falta os votos. E lle volvo a dicir, yo dixo Surso, corría moi rápido para ter os apoios dos demais grupos. E Miguel, de verdade, é decepcionante, e dígocho con todo o respeto, é decepcionante que un concelleiro de Facenda despache, máis alá do que che dixo Brais, que o viaches, máis alá deso que despache o debate dos orzamentos dos que propios que ti presentas en 2 minutos, creo que tardaches 5 na primeira e 2 na segunda. Porque o nulo interés que parece que tendes por nin siquiera convencernos de que son vos é, dende logo, alarmante e preocupante. E digocho por o mesmo que decía antes, porque o problema ten o pobo desa falta de ambición, non é outra cousa. Mira, decías, fogos de artificio, ademais, é que non prestaches nin atención, de verdad. Eso é bastante lamentable para os que polo menos intentamos que nos prestedes algunha. Fogos de artificio, que nós viñemos que son presupostos reales e non de fogos de artificio. Logo, anteriormente os fogos de artificio é que ti, con aquel señor, porque ti tamén estabas, nos viñerades aquí con cambios por 2 millóns de euros. Que che parecería a ti como concelleiro de Facenda que o grupo socialista te trouxera aquí inversións para plantexar, se nos huberas chamado, xa como mínimo, de máis de 2 millóns de euros? Que me dirías? Que che estaba tomando pelo, verdad? Honestamente. Porque se eres honesto, o recoñecerías. E iso é o que facías ti, xunto con este señor. E, polo tanto, lle tomabades o pelo aos ciudadanos. E iso, en política, é lamentable. Hai que ser honrados. E hai que saber o que é un concello. E un concello como este ten moitos límites. E ora parece que che se ocurriu que é así. Verdad? Porque, claro, ora o ves. Pois non, é que é así. E despois, cando digo que non me atendes, eu non dixen en ningún momento que houbera que subir os impostos e as tasas, Eu non dixen eso. E máis, digoche máis, eu me pelexei co interventor e con aquel momento co tesorero para congelar o imposto que é o que o IBI e o sabe moi ben o interventor, con informes aquí de outras diputacións e tal. Non foi valorado polos ciudadanos, por certo. Moi ben. Non foi, porque, home, alguén que fai ese esforzo debía selo. Pero eu non dixen en ningún momento que houbera que facer eso. Digo que se pode estudiar moitas cousas, pero dende logo te vas a topar cunha cousa. Tal como faz de ahora non contar con nós para nada, non pretenderás que logo, se hai que estudiar unha subida de tasas do lixo, de non sei que, de non sei canto, contar ca oposición, para levála consensuada.
Non, como dice outro, nós tamén sabemos facer o que temos que facer. Eu non che dixen eso. Eu o que dixen é que o que non se pode facer, cando digo das responsabilidades, é que chegue alguén a un concello e se atope con que máis de 1000 veciños non paguen o lixo. E iso atopamos nós, Vale? E entón o que hai que facer aos veciños é dicirlle que as cousas costan cartos e as cousas hai que pagalas. O que non se pode dicir é a un veciño que non paga, que salga pola porta e que se lle diga que non pasa nada, que che condonamos a deuda. Iso é o que pasa neste concello. Non digo ti, Ao mellor ti tamén, non o sei. Pero pode ser, Entón, as cousas hai que decilas de outra maneira. E hai que decirle aos veciños que teñen que cumplir cas súas obrigas. Vale? Eso, sabedes por que pasa? Non lle des a cabeza. O dixo Surso. É que sabes o que pasa? Neste che igual que as multas. Que tamén, en outro momento falaremos deso. Cando un veciño sale por aí, por a porta, porque eu fui un concelleiro deso moito tempo, e ti lle explicabas a un veciño que tiña que facer un recurso, que tiña que facer outro e outro para, ao mellor, valorar se estaba ben ou non sancionado, o veciño sale pola porta e sabes o que dice? Non, xa me perdonou a multa o alcalde. E ao mellor ti lle acabas de dicir todo o contrario, que ten que facer eso, e que administrativamente ten que facer eso. O problema é cando xa non dices nin eso, é dicer, vaite tranquilo, eles salen aí e o dicen, Vale? Entonces, deso falo. Non falo de que hai que subir impostos, nin nada deso, non falo deso. Eso, vos tedes a potestade de gobernar e de facelo ca pisonadora. Vos veredes o que facedes. Entonces, cando digo tamén que non nos escoitades, dixo Surso, aí, bueno, creo que se trabucou. As subvencións, claro que podemos entrar se son de concurrencia competitiva ou se son nominativas. Nós non dixemos que non se incrementen. De feito, o goberno anterior incrementou moitas das partidas que había para moitas asociacións. E non temos ningún problema en que eso ocurra. E máis, se falou con vós. Eu recordo que se falou e se trouxe as comisións e se plantexou. Por nós non hai ningún problema, pero vós non o facedes. Tendo máis ingresos e tendo máis recursos, non o facedes. É un problema. É un problema das asociacións tamén que non sean reivindicativas como eran antes, que a nós nos pedían de todo e a vos parece que se non se lle incrementa nada, como acabades de facer, non pasa nada. Vale? E logo, co tema que é un tema importante que tamén hai que dicilo, que a demagoxia que facía este señor de que se levaba o 50% de personal. Xa sabemos que ahora se levan moitos máis cartos de personal. Evidentemente, o personal leva máis cartos. Por que? Porque hai incrementos dos sueldos e tenos que asumir o Concello. Claro que sí, gracias a un goberno socialista e de coalición. Porque vos, donde hai que aprobar eso, votades en contra, que é no Parlamento Español. Chegades e decides a xente que non lle suban os sueldos. E despois chegades aquí e vos queixades de que hai que pagarlle aos traballadores. Home, nos han fastidiado, é que hai que pagarlle, para eso traballa. Entonces, demagoxia, xa queda claro que facedes moita, eu creo que non sei cantos nos escoitan ou non, me dá igual, pero dende logo os argumentos nosos son de peso, porque decimos o contrario ao que decíades vos. Seguimos dicindo que, mira, os orzamentos son o que son, o seguimos dicindo hoxe, que se pode facer o que se pode facer, evidentemente, con moitas limitacións, e que se quixéramos escoitar a xente, nós sempre o fixemos. Volvo a insistir, o noso concelleiro, que foi moitos anos, levou adiante moitos orzamentos consensuados con moitos grupos e con moitas personas. E cando non o fixo, e cando non se aprobaron, porque o Partido Popular utiliza esa demagoxia, dende logo, o que non fixo é non escoitarvos. Sempre tuvéramos 8 votos, tuvéramos 9 ou tuvéramos 7. E vos tendes 7 e credes que vades arreglar todo por a vía do non dialogar. E eu creo que aí estades errados. E, polo tanto, como estades errados nesa percepción da política, máis alá dos orzamentos, eu creo que a percepción de como facedes as cousas, dende logo para nós, non vale. Polo tanto, nós vamos a votar en contra, sí, por a falta de acordos cos que non queredes chegar cos demais grupos. Nada máis. Moi ben, moitas grazas.
Bueno, lamentar os votos en contra, agradecer os votos a favor ou as abstencións se as hai, e simplemente vou ser máis breve que na intervención anterior. Nos, insisto, cando fala de que hai poucas inversións, os orzamentos son os orzamentos reais, e non fala de fogos de artificio, non queremos inflar nada, é dicir, somos realistas na execución do presuposto. No tema da subida de tasas non entendín mal, pero bueno, eu creo que, insisto, é a nosa opinión, temos que tocar ese tema. Si vos queréis participar ou non, xa é cuestión da decisión de vosso grupo, pero nós tocaremos ese tema e, cando sea así, pois teredes boa noticia delo, non? Simplemente, nada máis, agradecer, insisto, se hai un voto a favor ou unha abstención, e lamentar, evidentemente, os votos en contra. Gracias. Moitas grazas, Miguel. Bueno, para rematar, antes de pasar a votación, vou facer uso do meu turno para dicir para unha serie de cuestións. Vou a procurar ser moi breve, espero selo. En primeiro lugar, para agradecer o traballo do Concelleiro de Facenda, porque, bueno, aquí estuvo agora estoicamente aguantando unha serie de críticas, non sei se ben ou malintencionadas, a min tócame, evidentemente, como compañeiro, que é recoñecerlle o seu traballo, e tócame o episodio dos halagos. Eu creo que é un orzamento traballado, moi ben traballado polo Concelleiro de Facenda, e quero recoñecelo. E estivemos moito tempo falando de discursos de nostalgia, de pasado, e nós precisamente este orzamento é para camiñar cara ao futuro, é para pasar páxina do que para nós eran tempos que entendimos que as cousas non estaban ben, transmitimos a cidadanía, falouse desde as promesas que se facían en campaña electoral, que se facíamos promesas que ahora non teñen reflexo orzamentario. Oiga, o bo da democracia é que os veciños teñen a capacidade de xulgar se cumplimos ou non as expectativas. Nós non vamos a decir que xeramos unha expectativa alta ou baixa e que sexa o BNG ou calquer outro grupo que nos diga se estamos cumplindo ou non. Non, isto na democracia é un trato entre os representantes cidadáns e os veciños, que son os que dentro de 4 anos van ter a ocasión de decir se se cumpriu a expectativa ou non. Que, por certo, outra cousa importante, temos 4 anos para gobernar. Evidentemente, os proxectos non son de 6 meses, que é o que levamos gobernando. Os proxectos son a 4 anos como mínimo, porque nos aspiramos a polo menos desenvolver máis de 4 anos tamén do noso proxecto político, porque temos un proxecto ambicioso que non se pode esgotar e non se pode desenvolver íntegramente en 4 anos. Entón, é unha cuestión que eu tamén quero deixar en riba da mesa. Pero dito isto, o orzamento obedece ás necesidades de Ribadavia. Nos, evidentemente, cando elaboramos un orzamento, facemos primeiro un análisis de necesidades e despois, sobre ese análisis de necesidades, elaboramos o documento para dar resposta ás mesmas. Obedece tamén xa non só as necesidades estructurais e as propias necesidades de funcionamento normal do Concello, como dicía Miguel antes, que hai unha cuestión que tamén aquí non nos podemos facer trampas ao solitario, e eu creo que este orzamento pon de manifesto unha cuestión tamén que nos últimos anos non quedaba clara, e é que había partidas, dixo el, insuficientemente dotadas, que despois, ao largo do exercicio, non permitían facer fronte aos gastos que o Concello asumía en esas partidas, e iso provocaba desaxustes económicos, como que vostedes saben, e do que non vou falar, que xa se falou nas comisións, co cual tamén teremos que facer fronte con este orzamento municipal. Entón, é un orzamento que pretende dar resposta ás necesidades dos veciños e veciñas de Ribadavia. Eso por unha banda. Despois, por outra, e sin ánimo de polemizar, cando se fala das asociacións e demais, a min pareceme moi feo decir que se pretende comprar vontades. Xurxo, dixéchelo ti, pareceme unha expresión desafortunada. E sei que realmente non o pensas, porque eso sería, de alguna maneira, dicir que a xente dos colectivos sociais ou culturais ou deportivos de Ribadavia, pois o seu criterio vai en base a cuestións puramente económicas. Eu sei que non pensas eso. Entón, entendo que é unha expresión desafortunada e non pasa nada, porque nós, dende logo, non o vamos a asumir como un ataque, pero é algo que eu creo que ninguén dos que estamos aquí podemos xogar ou podemos pensar que cando se toman medidas en favor de colectivos non son cuestións que están consensuadas e faladas con eles, sino que é como pretendendo comprar vontades. No tempo de compra de vontades pasou. Esa política, nós non creemos nesa política. Nós non creemos nesa política. E digo firmemente, é a nosa forma de entendelo, calquera dos 7 concelleiros que estamos aquí, non creemos nesa forma de facer política. Creemos noutra forma de facer política, na política do diálogo, na política do consenso,
cos grupos políticos e ca sociedade, que é o máis importante. Nós tamén, cando elaboramos un documento orzamentario, previamente falamos coa sociedade, cos colectivos, cos clubes, con asociacións, con todo o mundo para saber cales son as súas necesidades e trasladalas ao documento orzamentario, que é o que vai ter repercusión e influencia sobre o seu día a día. Polo tanto, eso é a razón de ser deste documento, un documento no que dixo Miguel, o investimento medra un 64,74% respecto ao ano pasado. É dicir, vamos a contar con 116.000, están presupostados 116.614 euros máis para investimento real, para execución de obra. Está medrando tamén exponencialmente os recursos que dedica o Concello ao gasto social, a gasto social en todos os ámbitos, pero fundamentalmente nalgo que nos creemos dende o primeiro día, porque se falaba antes sobre o servicio de madrugadores e demais, que o implantou o goberno do PP no ano 2019, cando chega ao goberno. Implántase ese servizo, porque creemos neso e creemos no apoio ás familias e nos servizos que permiten a conciliación e a mellora da calidade de vida das familias. Pois xa digo, son cuestións que están todas recollidas no orzamento e que o orzamento é o documento que pretende dar resposta a esas necesidades e que, dende logo, pois como dicía Miguel tamén, é un documento vivo que a medida que vayamos incorporando novos investimentos, que non se preocupen que chegarán novos investimentos, incorporaremos o documento e veremos tamén como se liquida este documento alá polo mes de xuño aproximadamente, de marzo do ano 2025, que será cando se liquide, e aí falaremos de se realmente as expectativas se cubriron ou non se cubriron as expectativas. Temos que xogar con esos tempos tamén. Eu entendo o debate político, o discurso político, entendo que vostedes teñan que, mostrar un descontento coa xestión do goberno, é perfectamente lexítimo en política, isto funciona así, pero dende logo nós non nos vamos a parar en eso e nos vamos a seguir facendo para o que nos elexiron os nosos veciños, que é o noso traballo, e o noso traballo consiste en mellorar as condicións de vida dos veciños e veciñas de Ribadavia. Dende logo, nós non vamos a cair agora nese discurso de novela distópica, de mostrar que isto, como escoitei decir, que o pobo estaba peor que nunca. Eso tamén escoitábamos no ano 19, cando chegamos, que se nos decía ao cabo de uns meses que o pobo estaba peor que nunca, que era un desastre, e tan mal non o debimos facer cando despois a cidadanía decidiu confiar en nós para xestionar o goberno. Polo tanto, nós, xa digo, agradecemos as posicións de todos os grupos, lamentamos, como dicía Miguel, os votos en contra, pero dende logo, independientemente de todo o debate político e de todo o que se dixo aquí, nós non nos vamos a parar en esas cuestións porque temos algo moi importante que facer, que traballar por Ribadavia, e seguiremoslo facendo ata o último día deste mandato. Moitísimas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor do orzamento municipal. 7 votos a favor, votos en contra. 4 votos en contra, abstencións, 2 abstencións. Queda, polo tanto, aprobado o orzamento. Moitísimas grazas a todos e a todas. Pasamos ao punto cuarto na orde do día, que é revisión do custo unitario da retribución da concesión do servicio de abastecemento de auga, saneamento e mantemento da EDAR. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 23 de decembro de 2023, adoptou o seguinte dictamen. Considerando que a empresa FCC, a Aqualia Ribadavia, é adxudicataria do concurso da concesión administrativa da xestión integral do Servicio Municipal de Abastecemento de Auga, Saneamento e Depuración de Ribadavia, proponse a adopción do seguinte acordo. Aprobar os seguintes coeficientes de revisión. Período de decembro de 2020 a decembro de 2021, 10,8% sobre o custo unitario en vigor ata o momento. Período de decembro de 2021 a decembro de 2022, 3,30% sobre o custo unitario en vigor ata o momento. Sometido a votación a proposta, obtense o segundo resultado, votos a prol PP, reservarse para o Pleno, PSOE, BNG e Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Empezamos a quenda para os grupos. En primeiro lugar, ten a palabra Ribeiro en Común. Ben, grazas. Nos temos dúbidas, sabemos que é unha revisión ordinaria, temos serias dúbidas, sobre todo porque estamos a abordar non unha revisión neste punto da orde do día. Na realidade estamos abordando algo máis importante, non? Que é o que o noso grupo comentaba no anterior punto. Un dos problemas centrais que destacou naquela crise do verao en Ribadavia e que ninguén, ou nos danos a sensación, ninguén quere volver a falar dela. E é un problema que sigue sin resolver. Non sabemos como se vai a comportar o clima neste verao,
ou no seguinte, e é certo, o anterior goberno con moito esforzo, pero tamén con moitas batallas que aínda están sin resolver, e isto é algo que planea alrededor deste tema e deste punto, fíxose unha provisión temporal de suministro de auga no río Avia. Algo que, evidentemente, posibilita que nunca máis vai a pasar unha crise tan grave como a que pasou en Ribadavia. Pero o tema está sin resolver. É certo, nunca máis vai a pasar unha crise tan grave como a que pasou gracias a facer a cuestión de o trasvase temporal no Avia, sí, pero os problemas siguen sen resolver. Aqualia sigue con un contrato prorrogado, certo, e creo que, bueno, antes que subir isto, habería que abordar outras cuestións. Por lo tanto, nos non podemos votar a favor, sabendo que tampouco vamos nin facer demagoxia, nin vamos a usar este tema, porque, como digo, os temas importantes cando se aborden, se é que se queren abordar, se non, nos evidentemente faremos forza por traerlos aquí, son outros, relacionados con este punto, pero son outros. Sin máis, moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o BNG. Perdón. Bueno, eu xa preguntara tamén en comisións porque se facía esta revisión e o alcalde contestou que se facía anualmente e sí que penso que outros anos tamén se ten presentado. Decíamos que cante o custe real desta revisión, decían pedir datos a Vicente, non llos pedín e tampouco está agora, e decir que esta empresa a que ten a concesión da agua e que foi renovada en contra do BNG, porque o BNG sempre defendeu que había que municipalizar este servizo, nunca se intentou, xa sabemos que é difícil, pero que, dende logo, se esta empresa, nunha das súas cláusulas, estar todos os anos revisando eses coeficientes, pois, non sei, haberá tamén que pensar por qué, para que se fai. Digo eu eso non o entendo, non o entendi nunca. Igual mo poden explicar, pero non o entendo moi ben. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Nada, nós como é algo ordinario, vámonos a Ester. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo. Centrando un pouco a cuestión, isto é unha fórmula polinómica. Maite, isto é está no pliego de concesión, está estipulada esta revisión, é unha fórmula polinómica que se utilizan diversos factores como o prezo do metal, prezos combustibles, etcétera. É unha revisión de prezos, como pode ser comparar o IPC, non? Pois isto faise a través dunha fórmula polinómica que entra en moitos factores e que está revisado por o Servicio de Intervención do Concello e que está vixiado en todo momento por él, non? Por este servicio. Si algún detalle máis acerca dos factores ou como se calculou, pois está o Servicio de Intervención para poder aclararlo sin problema, vale? Moi ben, moitas grazas. Entendo que non hai un segundo turno, polo tanto pasamos á votación. Votos a prol. 7 votos a prol, votos en contra, un voto en contra, abstencións, 5 abstencións, por lo tanto queda aprobada a revisión. Pasamos ao punto quinto, que é inscripción no rexistro de asociacións da Asociación Veciñal de Rego de Igón. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de data 23 de decembro de 2023, adoptou o seguinte ditame: inscribir a Asociación Veciñal Rego de Igón no Rexistro Municipal de Asociacións de Ribadavia. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol PP BNG, resérvase para o Pleno PSOE Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Non sei se queredes debate en este punto. Non sei se queredes un turno de intervención, algún grupo. Non? Ben, pois pasamos, polo tanto, a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Ben, seguinte punto. O punto sexto, aprobación de escudo heráldico e bandeira do Concello de Ribadavia. Señor secretario, por favor.
E aquí houve unha pequena errata no ditame remitido, e como leo eu agora. A Comisión de Cultura, Educación e Deporte, na súa sesión de data 20 de decembro de 2023, adoptou o seguinte ditame: aprobar como blasonamento o escudo municipal de Ribadavia de azul sobre ondas de prata, branco, a ponte defendida de prata e nos flancos o sol e a lúa amarelo, ao timbre a coroa real pechada. Aprobar como bandeira ao Concello de Ribadavia a seguinte inscripción: o pano azul e ao centro unha torre de blanco flanqueada do sol e a lúa de amarelo. Sometida a votación a proposta, tense seguinte resultado: votos a prol PP, resérvanse para o Pleno, BNG, PSOE e Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda para Ribeiro en Común. Vale, grazas. Bueno, como dixemos nas comisións, nos creemos que este procedimento debería terse feito de outra maneira. Tampouco comprendemos as presas neste aspecto. Entendo que había que facer esa cobertura legal, podemos entendelo hasta aí, pero creo que é unha oportunidade perdida por parte do Goberno de non tratar de abrir o proceso, facelo máis público e que se participe a propia cidadanía a que se aludía antes e coa que se dice que hai diálogo, tamén cos grupos, por suposto, e nos creemos que, é certo, os gobernos teñen que gobernar, pero as cousas de símbolos e as cousas que son máis sentimentais e que eu creo que de alguma maneira obedecen a súa aprobación a este órgano plenario, o lóxico sería intentar, como mínimo, consensuar e facer un proceso máis aberto. Nos, nese sentido, creemos, sin entender as presas, entendendo tamén esa legalidade, ese valeiro legal que hai, mellor dito, creemos que é unha oportunidade perdida para non facer un proceso de outra maneira e, polo tanto, non podemos votar a favor, a pesar, evidentemente, que non temos nada contra esta simboloxía que propón a Dirección Xeral da Administración Local, claro. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o BNG. Sí, moi rápido, compartimos tamén a visión de Ribeiro en Común. Para nós non había prisa, porque non é unha demanda social ter un escudo, nin ter unhas bandeiras. Creemos que hai que haber un proceso participativo tamén, creemos que consultar a población, a expertos, máis xente, non hai ninguna prisa. De feito, moitos concellos que non teñan prisa nin había demanda social tomaron o seu tempo para facer escudos, entre comillas, modernos e máis adaptados aos tempos de ahora, utilizando outras, bueno, isto é bastante simple, pero nós, o peor de todo, o que máis nos vota en contra deste escudo, deste proxecto, é a coroa monárquica dos Borbóns. E temos que dicir abertamente, dicímoslo con respeto, pero con firmeza tamén. Nos creemos que a monarquía, e concretamente os Borbóns, son unha institución corrupta, anacrónica e profundamente antidemocrática. Non é ningún secreto que no BNG somos republicanos galegos e profundamente demócratas, por lo tanto, este escudo non nos representa e imos votar en contra dele. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Nos vamos a abster, pero, bueno, xa que ustedes falaban antes de que están abertos ao consenso de falar con diversas asociacións ou co tecido social de Ribadavia, efectivamente, como defendeu o compañeiro Brais Fidalgo de Ribeiro en Común, isto tiña que ser, antes de chegar ao pleno, pois ten que haber unha divulgación pública, porque os veciños de Ribadavia pois queran saber cal é o escudo, cal tenen que elixir, se están de acordo ou non, se lles gusta ou non gusta. Incluso abriría, digamos, a oportunidade, digamos, a mocidade tamén que se poda pronunciar, a rapaces do cuarto de ESO e tamén do bachillerato, porque, ao fin e ao cabo, moitos non saben ni sequera isto de Ribadavia. Entón, a mellor, achegales a eles, mira, isto é a proposta que temos de escudo de Ribadavia. É porque existe este escudo e porque queredes cambiarlo. Achegalos a eles tamén que tamén participen, porque son os futuros votantes, son os futuros participantes, digamos, de 4 anos, eles dicirán quenes van a estar sentados aquí, se seremos 13 concelleiros ou 11, dependerá, digamos, da poboación. Entonces, é importante que isto, digamos, desde o Grupo Municipal Socialista, rogamos exiximos tamén ao alcalde que antes de debatir ou llevarlo aquí ao pleno, pois que se abra un consenso, digamos, na página web propia do Concello de Ribadavia, ou achegarlo tamén aos diversos estamentos culturais e tamén educativos aquí da zona de Ribadavia. Moi ben, moitas grazas. En este punto farei eu de portavoz do meu grupo. Simplemente dicir, a ver, non nos levemos a erro, non se cambia nada, legalizar o escudo existente. O sea, non... Isto era unha anomalía que se detecta ao chegar ao goberno, que bueno, pois vemos que o escudo non está oficializado,
Entonces entra en contacto coa Comisión de Heráldica e a Comisión de Heráldica se lle pide unha proposta como é preceptivo, que é o que marca a normativa de símbolos de Galicia, e a Comisión de Heráldica nos responde, que ademais vostedes teñen ese documento, dicindo que Ribadavia xa conta con un escudo oficial usado dende antigo, dende hai moitos anos, e que, polo tanto, a súa proposta é o mantemento do escudo, e ese é o que vamos a legalizar, o escudo existente, eso sí, incluindo para que sea legal, por normativa, ten que levar a coroa borbónica, claro, é un requisito que exixe a normativa legal, polo tanto, si queremos que o escudo sexa legal, pois ten que levar esa coroa. Polo tanto, iso é o que se trae aquí ao pleno, é legalizar ese símbolo. Eu entendo as súas opinións, os seus puntos de vista, pero si é un símbolo que existe consensuado dende hai moitísimos anos e que nunca supuxe un problema para ninguén, o único que estamos facendo con este acordo que vamos a adoptar agora é legalizalo, nada máis. O sea que non ten maior historia esta cuestión. Si queren un segundo turno, si Brais. Moi breve, grazas. Moi breve porque creo que tampouco o debate dá para máis. Simplemente é un rogo, unha solicitude. O noso grupo, despois de ver tamén que a nosa opinión é compartida por BNG e PSOE, nos pedimos que quede sobre a mesa este punto e que evidentemente se consensúe nos termos expresados polos 3 grupos da oposición. Creo que é moito máis aberto, tampouco hai presa, se pode facer ao longo do ano 2024 e traer a pleno con máis legitimidade ou máis forza, independentemente de que todos os argumentos, incluídos o do propio alcalde, se san certos, non decimos iso, pero digamos que é unha oportunidade para facer as cousas dunha maneira máis aberta. Por iso reiteramos este rogo. Grazas. Moitas grazas. Algúnha segunda quenda? Sí, home, claro. Mire, vostede é moi hábil, vale, pero minte. E non lle podo consentir. Xa lle digo que a mellor eu estou aquí non sei canto, pero non lle podo consentir. Vostede minte. E ademais o fai con esa tranquilidade que lle fai aos veciños e demais, e que para que os coiten que é o máis bo do mundo. Vostede minte. Primeiro, xa dixen outro día en comisión se nin siquiera teñen vostedes a capacidade de ter diálogo nese sentido. Como que detectaron vostedes que había un problema? Pero vostede só lle falta que fixera vostede o castelo. Xa yo teño dito algunha vez. Sí, porque como sigamos por este camiño, César Fernández fixo o castelo. Xa o fixo na anterior, claro que si falaba vostede da nostalgia. Nostalgia vai ser cando lle cheguen os datos dentro de 4 anos. Sí, xa falaremos de nostalgia. Por desgracia para o povo. Pero digo, vostede minte, porque hai acordos nas comisións, acordos non, hai actas de comisións onde se falou deste tema. Sendo eu alcalde. E onde eu detectei que había ese problema. O problema, desde o punto de vista, como dice vostede, que aí sí que non minte, que claro que non hai unha oficialización dos temas. Pero hai unha mentira. Que o escudo sí que é, pero a bandeira non. E usted minte ademais gravemente, porque o que deixou encima do tema e que nos obligou os demais de deixar encima do tema foi o Partido Popular. É a mesma proposta que trai vostede. E vostedes decían que as ondas non sei que da bandeira, que si era do color non sei que, si tal e cual, era seu compañeiro, ademais, con máis vehemencia, Celso Sotelo. E se deixou encima da mesa, porque o Partido Popular o dixo. E quedamos en falar, e vostedes non volveron a falar máis, porque evidentemente despois xa votaban en contra hasta dos orzamentos, como íbamos a falar da bandeira? Entonces, non minta, porque é moi feo, non o necesita, ten maioría absoluta, diga, mire, facemos isto porque nos dá a gana, porque o traemos porque nos dá a gaña, porque eu se me ocurriu e o levei a donde correspondía, pero non minta dicindo que é unha cousa que se ten que facer xa así e que é o que existía. Non existía bandeira. E vostede o sabe. Entón, non diga mentiras. Porque, home, se dice mentiras, os demais, que estamos aquí, nos cabreamos. Entón, se eu minto, eu o recoñezo. Pero vostede mira as actas. E mire se hai esa oficialización da bandeira. Que non existe bandeira, César. Se precisamente aquelo o fixemos porque queríamos poñer unha bandeira de Ribadavia tamén no balcón, porque non existe. Entón, non lle mintas aos ciudadanos, hombre.
Porque é indignante pois que fomos alcaldes. E antes que tú, outros. Pero moitos outros. Moitos. Non solamente antes, sino na República e demais. Non lle mentas a xente. E eu creo que é unha cousa suficientemente importante para que, como che dixeron os compañeros, que se consensúe. Se non é a bandeira do Partido Popular, nin é a bandeira do Partido Socialista, nin é a bandeira de Ribeiro en Común. Será a bandeira de todos. Entón, eu non entro xa en cuestións estéticas, nin se me gusta máis ou me guste menos. Pero, home, fagamos dunha vez algo consensuado por todos. Porque volvo a dicir, ese argumento era voso. De consensuar as cousas. E se buscas nos papéis, busco, porque seguramente a Comisión de Heráldica fixo a mesma proposta. Que sí que che compro o da Corona e todo o demais. É que non dá para máis o debate, pero non mintas. Non digas que non que existía e que era o que tal. Non, estaba oficializada. Non, a bandeira non, alcalde. Non digas que era así, porque non é verdade, porque nunca existiu. É a verdade, non o digo eu, é así. E vos o dixechedes con mesmos argumentos. Claro, pero estás dicindo que é facer o mesmo que había. Non, porque se algo non existía, non o podía haber. O escudo era outra cousa, máis ou menos é o mesmo. Pero a bandeira, ao mellor, se pode buscar outra bandeira e non ten por que levar non sei o que. Quero decir, eu creo que se pode consensuar as cousas e non fai falta engañar a nadie. Non sei, é que me parece absurdo. Me parece absurdo o debate, de verdade. E non teríades ninguna flexibilidade se non o deixades encima da mesa que podamos falar. Se hai algunha posibilidade de cambiar algo. Porque, como dices ti, estamos empezando. Non sei, eu como vexo. Pero bueno, alá ti. Moi ben, moitas grazas. Como dicía antes, a ver, eu que non sei que sentido ten este debate porque é o que falábamos do tema do escudo e a bandeira, é que tedes o documento. Hai dúas propostas da Comisión de Heráldica, se escolle unha das dúas propostas da Comisión de Heráldica que é a proposta fiel ao escudo, a imaxe do escudo, que é exactamente trasladar a imaxe do escudo á bandeira. Entón, non ten, que non ten... xa digo, non lle vexo debate, nin vexo a necesidade de deixar sobre a mesa algo que é un acordo que hai que adoptar para oficializar unha simboloxía pública. Polo tanto, nós o que vamos a facer é levar a votación e adoptar o acordo para legalizar os símbolos, neste caso o escudo e bandeira do Concello de Ribadavia. Oficializar o escudo heráldico e a bandeira do Concello de Ribadavia. Por lo tanto, votos a favor da proposta. 7 votos a favor. Votos en contra. 6 votos en contra. Moi ben, queda aprobada a proposta. Punto 7, moción do BNG a prol de melloras nas condicións laborais do SAF. Señor secretario, por favor. A Comisión de Política Social, Sanidade e Participación Cidadán, na súa sesión de data 23 de decembro 2023, adoptou o seguinte ditame: aumentar o número de traballadoras que prestan este servicio, xa que o número actual é claramente insuficiente, especialmente grave no caso de que algunha traballadora se atope de baixa ou de vacacións, obrigando as súas compañeiras a ter que cubrir esas vacantes sen respectarse os períodos de descanso establecidos no convenio e obrigando así a ter que traballar semanas enteiras de seguido co perxuízo que isto causa no servicio. Suplir a falta de medios solicitando a través do Concello que o Sergas ceda aos usuarios grúas e demais maquinaria que facilite ás traballadoras o levantamento das persoas dependentes ou con mobilidade reducida, o que tamén reduciría as baixas médicas das traballadoras. Reivindicar un recoñecemento salarial real e acorde a importancia do traballo desempeñado. Sometí a votación a proposta, votos a prol BNG, reservase para o Pleno, PP, PSOE e Ribeiro en Común. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para o BNG. Ben, moitas grazas. Bueno, realmente estamos demandando unha situación de precariedade no servicio de axuda no fogar que eu penso que xa se ven arrastrando desde fai tempo. Todos os gobernos que pasaron dou por feito que falaron coas traballadoras, que escoitaron as súas demandas e que desde a súa boa vontade tentaron ou dixeron que iban tentar de arranxalas, pero ata agora non pensamos que non se conseguiu. Sempre que se pregunta se dice que todo está ben, cando se pregunta se se están cubrindo as baixas se dice que sí, cando se pregunta se teñen suficientes traballadores se dice que tamén,
A realidade realmente é outra. Este servizo é un dos máis importantes para o Concello, sobre todo porque ten unha cantidade de persoas traballando importante, tanto traballadoras que van a domicilio como nas oficinas. E temos que contar con que a poboación que temos é das máis embellecidas, o sea que cada vez vai haber máis demanda deste servizo, que é moi importante porque a persona efectivamente está no seu domicilio e é atendida. Para min, as traballadoras son imprescindibles e o mellor que ten o servizo, porque, a parte dos usuarios, elas son as que atenden as persoas dependentes e que están nas súas casas, entonces, sin elas, este servicio non funcionaría, por moito que digamos que, claro, a psicóloga, a traballadora social, todas as persoas que traballan na oficina, por suposto, fan o seu traballo, pero sin elas o servizo non funciona. E as demandas que elas fan, eu creo que están totalmente, digamos que son moi xustas porque o que non pode ocurrir é que unha persona que este traballando toda a semana, pois, por falta de persoal, teña que traballar tamén o fin de semana. Ou que unha persoa se poña de baixa e de repente se teñan que chamar a outra inmediatamente que vai a suplir unha casa que mellor nunca foi, ou que durante unha semana este esa persona vendo como entran na súa casa 3 ou 4 persoas que nin coñecen a persoa que está mal ou que ten que ser atendida ou nin saben, vamos, isto pareceme para a persona un pouco penoso tamén. Despois tamén, claro, o problema que hai é que non temos unha residencia pública como nos demandamos en toda a comarca do Ribeiro. Entonces, eso tamén é un problema grave. Dotar de medios, que dotar de medios? Claro, dotar de medios, elas xa poñen o seu coche para ir ás súas casas, poñendo moitas veces en risco tamén, porque teñen accidentes, teñen moitas cousas. Pero despois, se chegan a unha casa onde hai unha persoa que é dependente ou moi dependente e a teñen que levantar, pois eu creo que deberían ter axuda, como di aquí, no punto 2, si, mecánica, que mesmamente a familia pode demandalo, como decimos aquí, solicitando a través do Concello que o Sergas ceda eses materiales, porque poden ceder sillas, cadeiras, de rodas, poden ceder grúas se fan falta para as persoas que o necesitan, pero, dende logo, hai que demandalo. E tamén o punto 3 dice reivindicar un recoñecemento salarial real. Nós non sabemos que tipo de contrato teñen, gustaríanos ver algún tipo de contrato, saber realmente como é o salario que perciben, si cando non van a traballar porque non está a persona ou está ingresada, se esas horas se lle pagan igual, se lle descontan. É que hai moitos temas dos que somos nós descoñecedores tamén. E creo que por a importancia que ten o seu traballo é xusto que nos o reivindiquemos nós, non só o BNG, todos os grupos que nos atopamos aquí, porque para min fan unha labor que de verdade é incomparable con ningún outro. Atender a persoas maiores, sobre todo, que é un traballo que se convertiu nun sector que prácticamente é feito por mulleres e que por encima está precarizado. Quería dicir algo máis e agora foisemo santo ceo, pero bueno, na segunda intervención creo que seguramente o recordarei. De momento deixo aí, grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, moitas grazas. Francamente, creemos, é unha pena que neste punto non se poida escoitar antes a visión que ten o actual goberno destas cousas e desta moción do BNG. Dixémolo en comisións informativas, hai cousas que nos gustan, hai outras, evidentemente, que creemos que non atinan na diagnose, sobre todo en sinalar as causas, moitas veces, que xeneran estas cousas que aquí se din. Cousas que outros grupos antes xa se teñen
teñen dito, xa se teñen manifestado e xa se ten debatido deste tema. Porque, entre outras cousas, este é un novo exemplo do debate central, ou polo menos do debate que debía ser central neste pleno, que é o dos orzamentos 2024. O digo porque moitos concelleiros e concelleiras aquí sabemos que cales son as reclamacións das traballadoras do SAF, tanto na oposición como no goberno. E sabemos perfectamente que eses problemas solo se resolven ou solo se poden comezar a resolver a través dos orzamentos. É a única posibilidade, porque é un servicio moi importante, con un grado de satisfacción, eu creo que dos mellores que ten o Concello, e ten moitos, pero con un custe importante. E a súa taxa, o seu prezo público, quizáis non obedece ao servicio que se presta. E a participación da Xunta, indirectamente, existe, pero, desde o noso punto de vista, e o decimos tamén con esa experiencia, creemos que debería ser moito maior. Non só en Ribadavia, sino nunha rede social que en Galicia está inexistente. É un ermo nas áreas sociais, en todos os servicios sociais que son, ademais, unha competencia como esta, debería ser, de cuidado de persoas maiores ou de cuidados de dependencia. Moitos nos acordamos do bipartito e daquela lei de Zapatero, da lei de dependencia, que é de competencia autonómica, como, curiosamente, co BNG no bipartito, se empezou a crear esa rede que evidentemente non tivo continuidade en 2009 porque chegou o PP, basicamente. E non tivo continuidade, e como a sempre, lle can estas cousas, as cousas importantes do día a día, lle can os concellos de Galicia. Por certo, e non é por debatir, non é por polemizar, quero dicir, por debatir, sí. Este é un servicio netamente público, e das cousas boas que ten Ribadavia, supoño que despois os compañeros do PSOE o dirán, tamén é importante poñelo en valor. O digo porque, digo de verdad sin ánimo de polemizar, pero é que hai moitos concellos do BNG que este servicio o ten privatizado, moitos, non poucos. Seguramente tamén do PSOE. Eu, evidentemente, me fixo máis cos que teño máis afinidade, que neste caso é co BNG. E me chama poderosamente a atención. Isto é algo do que hai que estar orgullosos. E todas estas reivindicacións que as traballadoras lle trasladan, supoño ao PP tamén cando estaba na oposición, como é lóxico, a min me parece ben. Me parece ademais que as traballadoras cando están unidas e están fortes fan isto, reivindicar. Non é en absoluto unha crítica. Creo que iso deberían facer todos os traballadores. Pero eu me lembro perfectamente no comezo, ás semanas de entrar nun goberno, a alcaldesa e máis eu, que era o concelleiro de Dereitos Sociais, tuvimos unha xuntanza con elas, aberta, viñeron todas. E unha das primeiras medidas foi subir unha compensación salarial antes de que viñera obligado polo Estado, que despois ainda se volveu subir gracias á subida universal a todos os traballadores. Non credes, desde logo nos costou críticas de por que a unos sí e outros non, pero tamén dos propios área de servicios sociais do departamento, que tamén hai unha reivindicación, había daquelas, non sei agora, certamente, pero antes de outras áreas, serán, pois, o que dixo Maite, traballadores sociais, administrativos, toda esta carga máis burocrática dos servicios sociais, tamén querían esa subida. O goberno dixo, o orzamento dá para o que dá. E esta é a realidade, non subimos as tasas, polo tanto, só podemos subir a parte máis precaria, que non significa que sexan traballadoras en precario nin precarias, en absoluto. Eso desminto. A precariedade onde máis existe normalmente, por non dicir no 99% dos casos, é na empresa privada, e onde os sindicatos deberían prestar máis atención. Non moitas veces na administración pública, que fan unha boa labor, e fan ben en facela,
pero nos quedamos coa foto de que facemos moito ruido na administración, pero na empresa aquela no que o empresario te pode despedir. Pois ali é onde máis falta fai o sindicato, ou polo menos onde eu máis o voto en falta. En todo caso, é certo, hai melloras que se foron solventando, hai outras que non se realizaron, e normalmente esas reivindicacións viñan tamén das que sí se fixeron, en cuestións de xestión de horarios, que se cambiou, de vacacións, que se cambiou, se quixo, se intentou, e está, bueno, iba a decir está o interventor, pero xa non está. Estaba antes o interventor para certificar que se o goberno anterior de coalición queríamos subir tamén a tasa da gasolina, que está sin subir, e nos dixeron que ya teníamos que subir a todos os traballadores, non só a uns. E nos decíamos, bueno, o problema é, o decíamos daquela, o problema é as traballadoras que usan todos os días o coche, non é o que vou mellor, ou calquer traballador vai unha vez a Ourense no mes. Aí é onde máis se nota, non? Bueno, o digo porque queda demostrado que se intentaron facer moitas cousas, se fixeron algunhas, pero en o cómputo xeral, e estando de acordo con grandes cousas, creo que moitas veces se centra moita atención, nós a veces tamén o facemos, e non, xa sei que non se fai con mala intención, a responsabilidade nos concellos cando a Xunta nesto ten e está obrigada a facer moito máis. Moito máis. E o Concello cos seus recursos, como decíamos no debate dos orzamentos, ou aumenta esa partida, ou aumenta as tasas, ou aumenta os ingresos de outra maneira, ou vai a ser difícil, insisto, con non poucas críticas de que lle subíramos no seu día ao SAF salario e non lle subíramos a outros traballadores, pero evidentemente coincidimos, aí sí que coincidimos en todo coa moción do BNG, de que evidentemente os seus salarios partían dun inicio moi baixos e por eso no seu día se quixo aumentar. O resto, bueno, entendemos que está ben, nós, a pesar de que coincidimos no sentido, evidentemente non vamos a votar en contra, pero nos vamos a decir pola abstención e, bueno, o dito, decir que hai total coincidencia coas propostas, non tanto coa diagnose, pero bueno, que nos vamos a estar. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Grazas. Bueno, boa noite a todos os presentes. Tamén unirmos parabéns de Brais, felicitar a Mariluz por a súa maternidade. Ben, vin que nos acordos pois que se modificou o segundo punto como solicitamos, bueno, a ben nas comisións. Nos, o Grupo Socialista e Ribeiro Común, nos reunimos cos traballadoras e se fixeron as melloras que elas demandaban. Bueno, decir que é un servicio creado por o Partido Socialista que abandeira o Concello de Ribadavia e que son os mellores servicios sociais da provincia. E iso o digo coa cabeza ben alta. Quero poñer tamén en valor o traballo, o labor das traballadoras neste servicio. Tras estas reunións que mantivemos, solventáronse demandas como libranzas, que non podía librar ni luns nin venres, porque, bueno, así elas o demandaban, a través de un contrato de sustitución, pois se puderon desfrutar dos seus días propios. Tamén se desfrutaron de vacacións en períodos que elas demandaban, porque, bueno, había uns meses que elas non podían, segundo os técnicos, e tras manter reunións con elas e cos técnicos, pois acadamos cubrir estas necesidades que elas levaban anos arrastrando. Somos coñecedores das dificultades de atopar persoal, porque levamos anos abordando esta situación, debido á precariedade, porque é un servizo, un posto que repercute negativamente. Ao non encontrar persoal, repercute negativamente na propia plantilla, porque se satura e se sobrecarga. Ademais deso, de non poder disfrutar das súas vacacións e das súas libranzas como elas demandan. Nada, recalcar o que dixo Brais, que se aumentou a compensación salarial, máis a subida do salario logo do goberno. Os kilómetros tamén se pagaron,
non sei se foron en kilómetros ou gasolina, pero sí que se lles compensou. E algo que tamén se tivo en conta foi aparcamento, porque tamén, como non podían aparcar en casco histórico, pois foi algo a través que non é nada que supoña un gasto para o Concello, que a través das tarxetas de aparcamento por ser servicio de axuda no fogar, pois elas ganaban tempo nos desplazamentos de casa en casa. Entonces, todo o que se acade para este colectivo é bo para o servicio, por lo tanto, para o Concello de Ribadavia. Entonces, o noso voto, por suposto, que vai a ser favorable, como sempre foi a loita con este sector. Moi ben, moitas grazas. Quen do Grupo Popular? Ben, gracias por os parabéns. Pois a verdade, pouco máis que engadir perfectamente o que explicou Noelia. Notase que foi a súa área de traballo durante anos. Vou empezar por o final. Nós imos tamén votar a favor porque, creemos que é un servicio no que creemos, no que defendemos. Explicaron os grupos anteriores cando tuveron responsabilidades de goberno, reuníronse con elas e intentaron cumprir as súas expectativas. Este grupo tamén se reuniu con elas, tamén intentamos mellorar as súas condicións, obviamente na medida das posibilidades deste Concello. Non acabamos de aprobar uns orzamentos que obviamente a todos nos gustaría darlle a todos o máximo, pero obviamente a realidade é a que é, e na medida das posibilidades que nos permiten os orzamentos actuais, pois vamos a cumplir o que poidamos. Eso nas condicións laborais. E o punto 2 non vexo que haxa problema, non sei a verdade, non sei se o están facendo, pero, en todo caso, encargamos ya a Concelleira de Benestar que se poida traballar con isto cos técnicos e mirar no que poidan axudar eles, pois que o fagan. No tema das traballadoras tamén o comentou Noelia, moitas veces é a dificultade para encontrar personal. De feito, sabedes que é unha das listas que máis se move. Sóname que se acaba de sacar unha e votamos bastante tempo que non se apuntou nadie, xa pensábamos que non íbamos a topar. Ao final creo que se apuntaron 7 persoas. Entón, obviamente, aí está a dificultade de, ao mellor, nas baixas, que non son automáticas, ao mellor chamas a esa persona e non pode incorporarse, é a dificultade de incorporar personal. No caso das súas condicións, adelantou tamén o concelleiro de Facenda, no momento que teñamos a RPT, pois é unha ferramenta que tamén vai axudar a, digamos, esclarecer un pouco as súas condicións laborales. Pero, repito no dito, imos votar a favor porque, creemos que é un servicio fundamental e no que estamos totalmente volcados. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Non sei se queredes unha segunda quenda, se non, quenda de peche para o BNG. Pois quenda de peche para o BNG. Grazas a todos por os comentarios. Vexo que foi ben acollida, como non podía ser de outra maneira, e tampouco presentamos esta moción como unha crítica nin ao actual goberno nin ao anterior. Presentamos a moción simplemente para conseguir unhas melloras para estas traballadoras que creemos que son xustas e que elas teñen demandado. Antes, o que quería comentar é que esa axuda que se pide para a maquinaria, para elas, pois tamén pode moitas veces evitar certos problemas que elas poidan ter de saúde, que eso implica que, ao mellor, as traballadoras vayan ter que coller unha baixa, que, ao contrario, pois perxudica o servizo. En ese sentido, tamén recordo que dende o BNG se pedira, que elas tamén o demandaban, algún tipo de axuda para que elas... Aquí hai varios fisios en Ribadavia. Se unha traballadora ten que ir 2 ou 3 veces ao fisio por culpa de molestias que lle ocasiona o traballo, pois se lle podía concertar con estar en orzamento. Pois eso é unha boa medida, porque evidentemente se unha persoa ten molestias por o seu traballo, pois que se lle poida facilitar eso, que lle fagan un desconto, pois pareceme estupendo. E despois hai que contar con outra cousa, o que decíades, a falta de encontrar persoal que o mellor, se as condicións que atopa a persona que chega nova, pois lle sería... Hoxe en día, evidentemente, hai que ter hai que ter
como dicilo, un recoñecemento para entrar no servicio. Non pode entrar unha persoa, ten que ter, non sei se un auxiliar de clínica ou algo, vale? Entonces, hai persoas que levan bastante tempo, hai persoas que xa levan moitos anos traballando. Algúnas xa se están xubilando ou a piques de xubilarse. Tamén hai que pensar nisso. Unha persona que ao mellor leva 18 anos traballando, que agora mesmo igual xa ten 50 ou 55 anos, non ten a mesma capacidade laboral que unha persona que poida entrar a traballar con 30 anos. E se unha persona con 30 anos entra neste servicio e se atopa que lle gusta, porque supónse que xa lle gusta facer o traballo, pero con unhas condicións dignas, eu penso que vai a seguir, pero senón, evidentemente, vai dicir, eu marcho de aquí. Ou unha persona que colle unha baixa e dicir, bueno, pois eu collo esta baixa, pero xa non me vou a preocupar moito por incorporarme. Entonces, eu creo que é bo para todos, o que se dice, temos uns bons servizos sociais que atenden a moitos usuarios dos que nos sentimos orgullosos, creo que todos, pero detrás hai esas traballadoras das que tamén nos sentimos orgullosísimas, pero que elas tamén teñen que estar contentas, porque se elas non están, se teñen que ir ao traballo mal a gusto ou chorando, así o digo, ou chorando, entonces algo falla, algo falla. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación da moción. Votos a favor. Votos en contra, non hai. Abstencións, unha abstención. Queda, polo tanto, aprobada a moción. Pasamos ao punto octavo, que é moción de Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia estimule a oferta de vivenda pública en Ribadavia a través do IGUS. A Comisión de Política Social, na súa sesión de data 20 de decembro de 2023, adoptou o seguinte ditame: que o Concello de Ribadavia comece a traballar na planificación de vivenda pública, que o Concello de Ribadavia lle solicite ao Instituto Galego de Vivenda Solo a ampliación do programa Resurbe a máis zonas do Centro Histórico de Ribadavia ou, no seu defecto, estableza convenio con esta Consellería para o mesmo fin. Sometí a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol Ribeiro en Común, resérvase para o Pleno, PP, PSOE e Bloque Nacionalista Galego. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda para Ribeiro en Común. Vale, grazas. Dada tamén que xa o tema central son orzamentos e todo parece planear alrededor deles, non? A anterior moción, esta mesma e outras que haberá no futuro. Bueno, dixémolo tamén no anterior punto, este é un dos temas centrais que eu creo, polo menos a ollo de Ribeiro en Común, ten moito que ver coa deriva, mellor dito, coa baixada crónica que hai en Ribadavia, xunto coa oferta de traballo, por suposto, e de terreos no polígono industrial. Poderíamos decir o mesmo de que non é un problema só de Ribadavia, é certo. O que sucede é que aquí das unhas circunstancias que hai moi pouca demanda e oferta de, perdón, moi pouca oferta de vivenda. Isto por un lado. Por outro lado, recurrentemente o Goberno está sacando información do Resurbe, a veces incluso sacando proxectos que xa estaban anunciados, proxectos que están xa en vigor fai un par de anos. Bueno, a nos parecenos ben, é dicir, é normal que os gobernos informen e comuniquen, pretendan levar ao seu terreo estas cuestións. En todo caso, nos creemos, e vendo como está a Rúa Progreso, como está a Rúa Banda Lira, como está a Rúa Fonte da Prata, como está parte de Salgado Moscoso, como está Rego de Agua, como está tamén parte de Extramuros, creemos que nese diálogo que agora parece existir coa Xunta de Galicia na área do Resurbe, nesa reunión pendente que hai para abordar o plan de dinamización, según se nos informou, plan que xa foi realizado polo noso goberno, pero que necesita facer algunha pequena modificación, nos creemos que se lle pode trasladar a Xunta como mínimo esta necesidade que hai en Ribadavia, con grandes edificios. Somos conscientes que o IGUS moitas veces lle costaba atopar grandes edificios para rehabilitar, que era o que estaban buscando. De feito, as últimas
inmobles que se adquiriron por parte da Xunta son minúsculos, na realidad son moi modestos, hai que recoñecelo e agradecer que, a pesar do cal, aínda así os adquiriran, estándonos no goberno, pero tamén somos conscientes que se busquen grandes edificios é normal, non? E digamos que isto vai enfocado un pouco nese sentido, esta proposta de Reunión Común. Por un lado, que facilitarlle ao IGUS a adquisición de vivendas que poidan ser de un tamaño maior, e, outro lado, trasladarlle unha realidade ao IGUS de que non só o casco histórico, non só intramuros, mellor dito, de Ribadavia necesitan formar parte dun plan especial como é o Resurbe, sino que grandes e importantes rúas como as que aquí se dixo no debate anterior, están quedando baleiras, ou non existe habitabilidade apenas e negocios algúns por xubilación, que é unha boa noticia, pero a mala noticia é que non hai reenganche, non hai continuidade, outros por peche de negocio, moitos baixos comerciais deberían, por parte deste Concello, evidentemente, a oposición propondrémolo, a oposición poderémolo apoiar, pero a quen lle toca nestes 4 anos será o goberno, reverter esta dinámica, e francamente eu coincido moitas veces que se entrou nunha dinámica, eu non vou a afirmar que o povo está peor que nunca, pero é certo que está nunha dinámica negativa, e o podemos ver solo nun paseo, ás veces, nas pontes festivas, nas pontes de Nadal, donde antes había moita... E non fai tanto, e non digo que teña que ver co anterior goberno, é un cúmulo, pero é certo que antes daba a sensación de, por exemplo, en Nadal, de moita máis vida. E isto estamos notando, non? Hai unha dinámica que eu creo que todos os grupos neso deberíamos estar de acordo en sumar forzas, sumar escanos para intentar, como mínimo, frear esa dinámica negativa. E creo que sería moi pouco real e moi pouco responsable que un goberno que ten esa responsabilidade negue esta realidade. Ninguén está acusando porque, insisto, isto é froito de dinámicas moito máis alá do local, desde o meu punto de vista, e tamén non é de agora, en absoluto, nin de fai 3-4 anos, nin de fai 10. É unha dinámica das vilas galegas do interior que merece uns plans especiais para tratar de reverter. Ribadavia, debido ao seu patrimonio, un das súas fortalezas pode ser este. E centrándome xa máis na vivenda, creemos que iso tamén, sendo vivenda pública, abarataría, funcionaría na oferta-demanda, beneficiando, por un lado, a novas ofertas e, por outro lado, a esa demanda que é carísima e que moitas veces nin tan siquiera de calidade a pesar do seu alto prezo. Creo que son todo ventaxas para esta proposta, como mínimo para ser estudada, se non sai aprobada, como mínimo para que centre o debate, que creo que hai que centralo nesto, porque o potencial de Ribadavia monumental e de vivenda deixa moito que desexar, e a realidade e o potencial, sin embargo, é espectacular, o di calquera. Sin máis, agardo que salga aprobado, ou polo menos que sexa froito de traballo para os próximos anos. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o Bloque Nacionalista Galego? Gracias. Nos vamos a apoiar esta moción, estamos plenamente de acordo. É unha pequena reflexión, falábamos antes dos 5.000 habitantes. Se queremos que quede xente ou que veña xente nova, hai que darlle onde vivir, porque a vivenda que hai en Ribadavia hoxe en día non é nada atractiva. Moitas veces a xente non a pon a alquilar simplemente por desconocimiento, simplemente porque non se lle ofrecen. Entón, por iso nos insistíamos no catálogo de vivendas para ofertar a alquiler, que o Concello faga ese catálogo. Non só en Ribadavia, porque se paseades por San Cristóbal, por San Andrés, por Francelos, o de San Cristóbal é espectacular, porque todas as casas están vacías, é increíble. Que pasa? As casas tendrían salida se o Concello se puxera en contacto cos propietarios, ou, se vai o Concello sempre como máis oficial, e pondríase poñer a venta ou a alugueiro, sería interesante ese catálogo. É moi preocupante a demografía, porque estamos sorprendidos cos 4.900 e pico,
pero se facemos un estudio sociolóxico, demográfico, é espectacular. Os próximos 10 anos van ser increíbles. En todo o Ribeiro e Ribadavia non se vai librar. Se Cristóbal vai un montón de xente de 80 anos para arriba, de 85 anos. Entonces hai que empezar, se falamos de Esposende, San Anto André, etc., pasa exactamente o mesmo. Entonces temos un problema con ese tema. A vivenda é algo fundamental para solucionarlo. Entonces nos apoyamos e votamos a favor. Moi ben, moitas grazas, Grupo Socialista. Nós vamos a apoiar tamén. Todo é un problema de percepción tamén de como o Partido Popular enfoca as políticas, non digo as de vivienda en si mesmas, sino unha cousa moi sinxela, que é, se non eres dos meus, eu non invisto no concello que está. Entonces, o Partido Popular, eu recordo anos de, teño aquí anotado, porque é así, non é ningunha cuestión que non sexa real. Eu recordo anos de 30, 40, rehabilitación no casco histórico. Non é cuestión de nostalgia, é cuestión de realidades, onde a xente invertía no casco histórico, estaba rehabilitando viviendas, e máis, os poucos negocios ou moitos que se foron implementando no propio casco histórico e que había naquel momento unha capacidade de facelo outra vez, se viron parados por unha cuestión que foi a crise económica naquel momento que había no sector da construcción e que de repente o goberno do Estado do Partido Popular, con grandes críticas deste concello, lo recordo perfectamente, dixemos que era un auténtico disparate non invertir nos cascos históricos, porque os convenios automáticamente se paralizaron. Esa é a realidade da situación que se deu naquel momento. Eso que fixo, é que falaba ora Xurxo de San Cristóbal, e que isto dá para moito. Claro, pero houve un momento en San Cristóbal que a través de aprobación do que era, bueno, o que foi aumentar a zona peria e todo o demais, e recibir esas axudas, fixo que se volveran a rehabilitar algunhas vivendas, non moitas, pero algunhas poucas, e que incluso algunhas se puxeran en aluguer, con xente nova que aínda algunha está vivindo ali. Quero dicir, se se fan as cousas e se sigue apostando por elas, a xente pode chegar un momento en que se fai atractiva, porque non é que haxa, desde o meu punto de vista, a falta de vivienda ese catálogo, que tamén, é que a mellor as vivendas non están o suficientemente preparadas para que a xente habite nelas e, polo tanto, non se lle fan atractivas. Entonces, se ainda encima non incentivas esa rehabilitación, pois é complexo. Entonces, vimos como despois se quitou da manga, xa digo, non é cuestión de polemizar, pero é que é a realidade. Cando surde este plan, resurde, nunca mellor dito, se fai para comprar vivenda, pero non para rehabilitala. Se rehabilita unha vez que ahora entra un alcalde que é da súa cor política, pero mentras non había un alcalde da súa cor política, bueno, xa a cousa non podía ser da mesma maneira. Entonces, esa cuestión, por moito que se empecinen dende a Xunta, que o fan habitualmente, non con eso, sin con outros moitos motivos, non entenden que, ao final, se os povos van quedando baleiros, a nosa vila, e outros como a nosa, non entenden que é un problema para toda Galicia. Eso non o entenden. Só lo entenden de cando está un alcalde ou alcaldesa deles no goberno, e así vimos vender unha cousa ou outra. Pero eu conocinlle un conselleiro que decía que de pouco vale arreglar calles, de pouco vale poñer farolas, se non queda xente. E ese é o problema que acontece. Por iso lle decía antes, que vostede hasta fixo, bueno, alarde de, non sei, alarde de, porque é normal que este crecido, non? En vez de atender as demandas da oposición en canto ao diálogo, vostede se fixo alarde como que dicindo, non se preocupen, que xa veremos dentro de pouco como ahora a ciudadanía dixo eso. Pero a ciudadanía dixo eso, dixo que vostedes tiñan que gobernar porque vostedes iban cunha frase, a
recordamos perfectamente. Vamos a recuperar el esplendor. E eu non dixen que o pobo estuvera peor que nunca. Eu o que digo é que o pobo non está mellor que fai 6 meses. Ni moito menos. Eu volvo a decir. O gallá, eu me equivoque. E o pobo non estará mellor dentro dun ano e pico, nin dentro de 2, nin dentro de 3. Por moito que vostede arregle calles ou arregle outra cousa. Porque hai unha dinámica social que ten que ver con este tipo de cousas. Vale, e esa dinámica social ou se cambia, non digo que se sea responsabilidade do Concello, por eso a moción vai nese sentido, pero ou se cambia ou vai mal. Porque mira, vostedes criticaron, que conste que eu tiña certas dudas con esa situación, que ao final se debatiu naquele momento no seno do goberno que existía, e ao final eu creo que foi acertado. Vostedes criticaron ferozmente que o Concello vendera os inmobles que tiña adquiridos e que se estaban caendo. Bueno, para ben ou para mal, ahora estamos presumindo, eu outro día veía, estamos presumindo de que haxa un inversor que vai a facer un hotel e tal, que boa falta nos fai con encanto e todo o demais no casco histórico. Seguro que vamos a presumir delo, chegado o momento. Gallá, houvese moitos máis. Con iso que quero decir? Que ao final, esa decisión do goberno foi produto de que a Xunta non invertía. Non nos axudaba a rehabilitar. Entón, de que vale que compremos 100 inmobles que se poden estar caendo no Concello se non temos capacidade de arreglarlos? E iso é o que temos que valorar. Por iso creo que a moción máis alá de que sea caída, eu creo que esa é a gran cuestión que temos que meditar entre todos. É o que decía antes. Se vostedes non queren axuda de ninguén, antes falaban, xa digo, como pequeno chascarrillo, o tema das bandeiras non é que sexa unha cuestión de maior importancia, pero é que das dúas propostas que había non se consensuou. Se consensuou que vostedes quixeron, das dúas propostas. E isto é o mesmo. Se vostedes non queren axuda de ninguén para ver o que anteriormente a mellor se fixo, pois a mellor non vamos acertadamente. Non o digo nesta moción, digo como reflexión. E despois, para min hai outra cousa importante, que é, vostede decía o xogo da política, decía antes. Claro, o xogo da política é bastante, a veces, que non ten escrúpulos. Algúns somos moi vehementes onde temos que ser aquí, pero despois na rúa, a mellor, non somos da mesma maneira, non andamos con eses xogos. Vostedes recordan a última edificación que se fixo en Ribadavia, digo iniciativa privada? Alguén a recorda? Vale. Sí, perfectamente, por eso. Sabedes o que decían daquelas por a rúa instauraba... Eu debía ter un piso ou 2 e debía ter non sei cantas cosas. Sí, era así. O Javi ríe porque sabe que é certo. Entonces, eu defendín a capa, e que a min esas cosas non me fan gracia, eu defendín a capa e espada en contra de moitos tamén, que me parece ben, que teñen visión romántica deste pobo, porque claro, era diante dun castelo, non sei que, dun bico. Eu a defendín, e a sigo defendendo. Aí está. É unha cuestión que para nada obedece ao feísmo neste pobo. Para nada é unha cuestión que fora moito peor que o que tiñamos ali, que era ter un solar totalmente abandonado, cheo de ratas e cheo de asquerosidades. Eu o defendín. E a mí se me decía que o facía porque roubaba. Eu digo así de claro, é porque participaba nesas situacións. Eu non digo eso. Eu o que digo é, temos que deixarnos de vivir, a mellor nunhas cuestións que xa pasaron, e apostar por outras. E cando digo isto tamén o digo por outra cuestión. Non pode ser que se deixen de ruir as casas e demais por unha situación. Cando eso ocurre, as compran aqueles que poden. E aqueles que poden o fan para facer negocio cando poden, non cando ao povo lle interesa. E iso é o que pasa neste pobo. Que moitas eu sí que o podo decir. A mellor outros non se atreven a dicilo, pero eu sí. Eu sí que podo decir que hai moitas propiedades neste Concello que están en maus de moita xente que ten moitos cartos e que lle importa un comino este pobo. E entón o mellor o que ten que facer este Concello, dunha santa vez, é sentarnos entre todos e tomar decisións nese sentido. E por iso esta moción non solamente é importante neso, das axudas, sino en moitas outras cousas.
Pero para eso, alcalde, hai que contar con todos os grupos que socialmente teñen representación, e vostede non o fai. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Popular. Sí, gracias. Bueno, antes de nada, Maite, olvidéme antes de dicir, chico, o tema dos contratos, cando queiras, pásate por intervención, que che dan toda a información. É dicir, entendo que as nóminas personales non podes por tal, pero si a situación e todo non hai problema, é dicir, é aberta. Nada, eso, pues nada, eso, volvemos agora xa ao punto. Bueno, a verdade é que están saindo temas de moita trascendencia en este punto. Tamén anteriormente xa falábamos de que temos o dato oficial de que xa baixamos dos 5.000, e isto vai unido un pouco a este punto tamén, non? É dicir, eu creo que fai uns días falaba con Luís, é dicir, que este goberno tiñamos 3 prioridades, pero absolutas, non? Unha era precisamente o parque empresarial, e, bueno, xa explicamos as medidas que estábamos tomando. Outra era, obviamente, a vivienda, e outra era a residencia. En canto á vivienda, pois isto pode ser unha das solucións máis inmediatas, posto que, bueno, temos aí a opción de algunhas viviendas, e respecto a este punto, pois xa os informamos que o alcalde tuvo a reunión ca conselleira para intentar axilizar o máximo posible eso. Obviamente hai outras vías, como falaba, bueno, a iniciativa privada de vivienda, que iso tamén o tendremos que poñernos a sentar, pero, repito, este é unha maneira de camiñar hacia o lugar que queremos que Ribadavia chegue, e, polo tanto, imos votar a favor, nada máis. Moi ben, moitas grazas. Se non hai unha segunda quenda de peche para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Bueno, sobre todo grazas... sí. Facendo alusión a unha reflexión que fixo a Maite, Mariluz, é que se leva feito moito tamén. É que, eu xa digo, como non sei o que durarei aquí, estou no momento en que estou para decir o que me dé a gana. Sí, digo aquí no plenario. E que se fixo moita alusión a eso dos empadronamentos. Claro que vamos mal tamén. Claro que se vai dicir que é da anterior. O que non está ben é que algúns se pelexen. Mirade, fai cuestión de 5 ou 6 anos demos subido, non me acordo, 10 ou 12 ou 13 empadronamentos. Eu recordo que estaba no goberno. Foi a mofa de algúns dos que estaban aquí, porque, claro, evidentemente é moi pouco. Pero o traballo que había detrás, indo casa a casa, empadronando a xente que non estaba, invitando a empadronarse, porque evidentemente é unha obriga. Pero eu recordo, e fago esta reflexión tamén, como corporación, eu recordo que fai pouco menos dun ano, por culpa do que teño eu mencionado, por culpa non, por a demagoxia que se fixo co tema dos certos locales, que cerraba a alcaldesa e todo o demais, houbo empadronamentos masivos nalgún concello limítrofe. E algúns que estábamos aquí tuvemos que soportar como veíamos que xusto faltando 3 ou 2 días ou un día, algúns se iban en manada para outros concellos para facerlle daño ao propio concello de Ribadavia. Algúns non andan moi lonxe daqui. E o Partido Popular, eso lle daba igual. Pois mire, nós podíamos facer o mesmo. Porque moita xente da que se empadrona aquí, que se lle invita a empadronarse e todo demais, por os servicios, por outras cousas, podemos que llegar tamén a falar con ela e decirle que se fora. E ao mellor non estábamos en 4.900 euros. Ao mellor estábamos en 4.800 ou 4.700. Pero algúns lle queremos a este pobo. Outros lle queren según lle vaya. E cando nos atopemos outra vez con que esa baixada sea alarmante, porque neso sí que estou de acordo, hai cousas que non se paran, estou de acordo contigo, pero cando se intenta e outros só poñen paus nas rodas, esa é unha reflexión que tamén temos que facer entre todos, porque isto non é cuestión só de vivienda ni nada, é cuestión de que a mala fe hai que tamén parala. E iso, cando somos concelleiros, deberíamos ter en conta. O digo porque é unha realidade e se non mirade os últimos desempadronamentos dos últimos 2 anos. Só mirade iso. Moi ben, moitas grazas. Brais, quenda de peche. Ben, grazas. Ben, eu
fun apuntando, o como decía antes, sobre todo agradecer aos grupos que recibiran ben a moción, polo menos a intención dela, e o que se busca, vaya, non se fai tamén un pouco como veciño, pero tamén como a experiencia na área de urbanismo no anterior concello, perdón, no anterior goberno do concello, e donde se ven cousas que evidentemente como veciño non sempre se ven e obviamente non se ven. É un problema, non vou a liarme moito máis, pero é un problema que isto hai que abordalo o antes posible. Non hai fórmulas máxicas, non é unha dinámica o despoboamento, a falta de vivenda solo de Ribadavia, pero o Concello terá algo que facer. Ten posibilidades. Non é verdad que o Resurbe parara co noso goberno ou que a Xunta o parara, non. O Resurbe seguiu eso a institución, seguiu, nos non podemos fazer ningún reproche á administración, seguiu comprando inmobles, seguiu facendo proxectos de rehabilitación, en agosto do 22 licitou o de García Boente e o de Praza San Xoán, que agora están aprobados, terán que vir aquí, bueno, de Praza San Xoán sabeu, o de García Boente, e se vai a adxudicar a súa obra. É dicir, isto é froito de que as administracións siguen funcionando. Pero o noso grupo sí que coincide co que dixo Nacho e clarísimamente de que a resposta recíproca que nos atopamos, perdón, non foi recíproca, nos fomos con unha idea, como el ben explicou, de ofertar vivenda pública, que o pecharon de cheo. E as cousas, pois é certo, de moitas veces moitas feblezas sales máis fortalecido e sin duda o do hotel vai a ser unha boa noticia. Pero é certo que hai un traballo detrás, que ese traballo continuou e que é de supoñer que unha vez se aprobou polo anterior goberno o plan de dinamización, o plan Resolve vai a continuar con este goberno do PP no Concello, con quen estea na Xunta, sea PP ou sea unha coalición de esquerdas tamén, e eu, ou polo menos este grupo Rebelión Común, trouxo esta moción nese sentido, de saber cal é o noso potencial, saber cales son as nosas eivas. É certo que hai moitos edificios privados, como dixo Nacho, e supoño que o decías, entre outros, na Rúa Progreso, é certo, e isto sería unha ferramenta, unha posibilidade máis ao Concello, insisto, independentemente de se está o PP ou non está, e a Xunta, independentemente de se está o PP ou non está, creo que é un traballo no que temos potencial. Outros, se lle gustaría ter outras vilas, este potencial, nos o temos, se pode intentar por aí. Non digo que o de facer catálogos de vivendas, como dixo Benegal, non sume, seguramente sume, pero, bueno, iso tamén o fan, desde o meu punto de vista, as inmobiliarias, non? Que é certo, quizás o que dixo Xurxo, supoño que decías nese sentido, estaría ben de facer de intermediario, non? Para moitas veces non alugan por desconfianza e todo isto. Nese sentido, sí, pero no que as bolsas actualmente son inmobiliarias. E o máis importante para min desta moción é que nos consideramos que Ribadavia, ademais dese patrimonio, desa posible bolsa de vivenda, ten outra cousa que podría traer xente aquí a vivir, que é servizos. Ribadavia ten uns servizos que non teñen concellos con 5.000 habitantes, por poñer unha data redonda, que non teñen outros concellos de 15.000 ou de 10.000. E desde fai moitos anos. É certo que os que tivemos responsabilidades de goberno quisémolos mellorar e algúns se melloraron, pero xa existen e xa están. É moi difícil a veces quitarlle servicios a xente se xa están asentados. Ese é un potencial que moitas veces temos que poñer en marcha porque hai xente que, inda que non traballa aquí, podría vivir aquí se atopa pois unha casa en condicións, que non sea moi cara, se hai esa oferta de vivenda, aínda que traballe en Ourense ou traballe na Cañiza ou traballe en Carballeño, pois Ribadavia ten conciliación, ten servicios de deportes, ten Casa da Cultura, ten teatro, ten unha serie de condicións de que podes deixar a teu fillo ou a filla poder chegar máis tarde a collela porque hai un servicio de conciliación.
Ten conciliación en Nadal, ten conciliación en verao, ten unha serie de servicios, sobre todo os públicos, porque, francamente, a veces os privados son os que máis deixan que desexar. Temos un potencial que a veces, é certo, estamos nunha dinámica, e o mellor, o meu rol de oposición, o mellor sería decir isto todo está mal, isto é unha crise, perdemos poboación, pero sigo vendo potencialidade a Ribadavia, por eso nos presentamos a unhas eleccións, porque lle vexo potencialidades. Bueno, agardemos que a Xunta sexa recíproca algunha vez con Ribadavia, oxalá sexa con un goberno de esquerdas a partir de febreiro, e, desde logo, seguro que BNG e PSOE tamén, Ribeiro en Común, defenderemos a Ribadavia por riba darnos as siglas ou ideoloxía de esquerdas, claro. Sin máis, reiterar os agradecementos. Moi ben, moitas grazas. Entendo que queda aprobada por unanimidade, polo que manifestaron os grupos. Moi ben, pasamos ao seguinte punto, e o 9, que, como dicíamos ao inicio, este punto de descatalogación. A Comisión de Cultura, na súa sesión de data 20 de decembro de 2023, adoptou o seguinte ditame: solicitar á Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades, o abeiro do artigo 31 da Lei 5/2014 do Patrimonio Cultural de Galicia, a descatalogación da ponte túnel de Valdepereira en Ventosela, coordenadas UTM 572728,4684155. Sometida a votación a proposta, votos a prol PP, resérvanse para o Pleno, BNG, PSOE e Ribeiro en Común. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para os grupos, en primeiro lugar, Ribeiro en Común. Ben, nos nas comisións preguntamos se había algunha posibilidade de alternativa que non fora descatalogación, porque podría traer tamén consecuencias que seguramente ninguén busque, se había outro método. Se nos dixo que este era un proceso para acelerar os trámites, e tampouco sabemos por parte do Servicio de Arquitectura se presentaron unha alternativa, cal vai a ser o impacto desta descatalogación. Tampouco se nos explicou, vale, eso é así. Por falta de tempo tampouco nos directamente, e tampouco creo que son formas de ir preguntar directamente ao Servicio de Arquitectura. Creo que é mellor que o responda o Goberno, xa que o fixemos a pregunta en comisións. Esa é a dúbida que temos antes de decidir o sentido do voto neste punto. Grazas. Gracias. BNG. Nada, simplemente nos queríamos saber, antes de descatalogala, opinar que proxectos estén pensados facer aí. Creo que sería mellor saber antes cal é o proxecto para despois decidir se descatalogamos ou non, pero bueno, entendemos que se é útil a descatalogación non nos vamos a opoñer a ela, porque se hai que facer obras ou que sea, pois eso, pero se canto antes se poida que nos den o proxecto, pois mellor. Moi ben, moitas grazas, Grupo Socialista. Nós temos moitas dúbidas con este tema. Temos responsabilidades de goberno dende fai moito. Temos dúbidas por unha cuestión. Apuntaban os compañeiros. Primeiro, calquer proxecto que se aborde aí non é un proxecto municipal. Quero dicir, que a propia estrada non é municipal. Falou outro día o alcalde de somos conscientes de que hai un problema de seguridade vial. Si é certo, por o tamaño da propia ponte, pero a vez, claro, decía Orasurso que sería abordar primeiro o saber cal era o proxecto. Claro, o proxecto supoño que aínda non teñen, entón é difícil para nós descatalogar cuestións que estaban plantexadas no plan xeral e que estaban plantexadas de impacto medioambiental, ademais creo que son, se non recordo mal, non porque arquitectónicamente pois non teñen tanto problema. Eu recordo que ademais algunha cuestión desta se plantexou xa fai tempo de intentar o mellor ampliar nos laterales por medio de algunhas pasarelas ou cousas semellantes. Que ocorre? Que tamén te atopas con Adif e pode haber algún problema desde ese punto de vista medioambiental, según decían, por as propias
catenarias e demais, non recordaba o nombre. Entonces, nós non queremos ser obstáculo para algo que a millor o seu fondo é bo, pero temos bastantes dúbidas de si non hai ao millor outro procedimento que tampouco o coñecemos ou si non hai outra fórmula que a millor poda ser menos, bueno, vamos a decir, menos agresiva así en principio de facer algo que despois por descoñecemento nos podamos arrepentir de algunha cuestión. E despois outra cousa que eso entendo que é por descoñecemento. Aí supoño que terá que contestar o secretario. Eu entendo que isto é unha proposta de acordo que o Concello leva, pero despois ao millor Patrimonio nos dice que non. Vale, entonces, claro, aí é outra cuestión que nos plantexa dúbidas. Quero dicir, aínda que hai que ser valientes a veces nos plantexamentos, xa sabemos que con Patrimonio hemos topado. Entonces non vai a ser que aquí, os 13 que estamos aquí, fagamos o ridículo máis espantoso, que tampouco é así, porque evidentemente, pero quero dicir que a mellor nos poñen agora e nos dicen que esa ponte pois ten un valor patrimonial que descubriron aí que non sei o que. Vale? Por iso que nós non vamos ser obstáculo, pero tampouco o temos tan claro. Nada, brevemente explico como expliquei nas comisións, e tamén que me corrixa Francisco se me equivoco. A ver, hai dous para levar a cabo calquer tipo de actuación ali, evidentemente é necesario actuacións que van a modificar, porque é o que falamos, volume da ponte para facer unha vía máis ampla ou incluso pensando na propia vía do tren, pois hai que mirar, claro, que solucións pode dar a DIF ao respecto, como dicía Nacho, lógico, é que é unha zona que ten esas dobles afectacións, pero todo pasa porque este descatalogada. Estando catalogada non se pode facer nin modificacións de volume, nin ese tipo de cuestións. Entón, aquí hai un procedimento. Esa ponte catalógase a través dunha ferramenta que é o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Entón, o método, digamos, natural de descatalogación desa ponte é a modificación do Plan Xeral. Ese é o método que marca a Lei de Patrimonio de Galicia, di que existen dúas vías para modificar ou para descatalogar un ben de interese cultural. Unha delas é que o faga de oficio a propia administración competente, neste caso a Xunta de Galicia, e a segunda delas é que se faga a través do instrumento polo cual se declarou ou se catalogou este ben. Entón, chegados a este punto, plantéxase a seguinte dicotomía. Dunha banda, se queremos actuar de xeito, intentar actuar, porque isto evidentemente non é unha cuestión inmediata, como ben dicías, non hai ningún proxecto, simplemente hai algo que xa se leva falado anos e que nos entendemos que é o momento de intentar poñerlle solución ao problema de seguridade viaria que existe en ese punto. Entonces, temos dúas posibilidades de levar a cabo esta descatalogación. Unha delas modificando o pexón. Esa posibilidade dilátase moito no tempo, porque un procedimento de modificación dese calibre do pexón é prácticamente similar a un procedimento de aprobación do Plan Xeral. Hai que volver a pedir todo tipo de informes sectoriales, informe de impacto ambiental, etc. Non só desa cuestión concreta, sino volver a informar todo o documento do Plan Xeral. Vale? E despois a outra posibilidade é esta que planteamos, que é agarrarnos o que dice a lei de que a administración competente en materia de patrimonio cultural ten a capacidade de oficio ou descatalogar un ben incluído nese catálogo. Ben, nós o que facemos con este acordo é trasladarlle á administración competente, en este caso a patrimonio, a opinión do Pleno do Concello de Ribadavia ou solicitar por parte do Pleno que se descatalogue ese ben. Evidentemente, nós non o podemos descatalogar, nin vamos a descatalogar. Será, en ese caso, a administración competente, que é Patrimonio da Xunta de Galicia, a que acepte a nosa posición ou non. Que creo eu? Pois creo que probablemente a resposta de Patrimonio poida ser no sentido de vostedes declararon ou catalogaron esta ponte a través dunha ferramenta que é o pexón, pois modifiquen o pexón para descatalogala. É moi probable que esa sexa a resposta. Pero, bueno, nós creemos que si podemos intentar descatalogar por este procedimento, que é o que facemos agora con este acordo, solicitarlle a Patrimonio que o faga, e o conseguimos, pois pode ser bo para todos porque poderíamos conseguir actuar antes sobre ese entorno.
Se non o conseguimos, pois evidentemente haberá que ir a outro procedimento que nos vai a levar, por desgracia, moitos anos e vamos a continuar aí cun problema de seguridade viaria durante bastantes anos. Esta é a cuestión. E non sei se con isto máis ou menos pois, lles respondo as preguntas que formular. Ben, non sei, Brais, queres intervir novamente? Sí, grazas, moi breve. Isto máis ou menos foi xa o que se dixo en comisións, agradecer de novo a explicación, aínda así a non nos suscita dúbidas, non podemos votar a favor, vamos a absternos por esas dúbidas e eses temores que creo que son compartidas por todos os grupos. Aínda así, a nosa petición é que esa modificación do pexón, se se fai puntualmente para isto, sexa que se decida agora ou sexa porque o require patrimonio, nos consideramos que o pexón o bo, a pesar de que hai un goberno igual que había antes con maioría absoluta, se traballe en consensuar cousas que todos e todas, eu creo, votáramos a favor ou en contra ou abstención, sabemos que son moi mellorables. E creo que canto antes empecemos, antes se poderá aprobar. Eu falaba antes da vivenda pública, donde non temos ahora mesmo solo dotacional público en propiedade, quero dicir, para cederlle tan siquiera a vivenda, se quixéramos mañán facelo. E creo que hai outros terreos que son actualmente privados que, evidentemente, consensuando tamén coa parte privada, poderían ser adquiridos polo Concello e para iso tamén, evidentemente, hai que, se non están para a vivenda, pois hai que cambiar o seu destino nese pexón. Isto como cousas grandes, pero hai outras matices e pequenas cousas que eu creo que o pexón, canto antes abordemos esa cuestión, creo que vai a ser mellor para todos. Anunciar a nosa abstención neste punto. Grazas. Moitas grazas, BNG. Grupo Socialista, algunha cuestión máis? Eu, vendo é que creo, honestamente, que sería millor, ahora, o goberno, xa digo que nós non vamos a ser obstáculo, pero digo, se pode facer, creo, a meu modo de ver, antes de por eso decía antes de, ao millor, de apurar os plazos, eu creo que é millor facer a consulta a patrimonio, que se pode facer unha consulta formal do que patrimonio opine, eu creo que ten que ser así, e o apuntaba ahora Brais, habrá que velo, ou habría que consultalo, digo por acortar precisamente plazos. Si esa consulta nos leva a donde pensamos, que é o que dice o alcalde, de que nos van a remitir a que, evidentemente, se nós aprobamos un documento non fai moitos anos, donde dixéramos que isto tiña que estar protegido, como fixo o propio pleno tamén, ao millor, facendo esa consulta no seguinte pleno, si se podría traer unha modificación puntual, digo que se valore, unha modificación puntual con outra, a mellor con algunha outra cuestión que plantexemos, que si iría moito máis rápida. O digo porque cando habíamos feito a modificación puntual con respecto aos terreos para o que en principio va a ser o novo ambulatorio. Non leva tanto no tempo. E cando é unha cousa pequena se pode facer rápido. O digo, e só fago esta aportación, nada máis, o digo porque se facemos esa situación así, ao mellor nos atopamos que despois, ao traer esa ferramenta e facer esa modificación puntual feita previamente a consulta a patrimonio, nos atopamos que hai unanimidade do pleno que lle vai dar moita máis forza ao urbanismo para plantexarlle esas ideas como cando todos nos reunimos por o pexón. Digo que eu, ao mellor, o faría así, pero bueno, o goberno, dende logo, pode facer. Non vamos a ser obstáculo para facelo de outro xeito. Moi ben, moitas grazas, dende logo recollemos todas as propostas e estamos, a ver, a nosa idea é intentar conseguir que isto se faga da maneira máis rápida posible. Entón,
Evidentemente valoraremos tamén a posibilidade de facer esa consulta, pero por se acaso vamos a adoptar xa o acordo de solicitar. Tamén teremos o mellor que pedir información ás outras partes da administración competentes no entorno para que tamén emitan informes e sobre esos informes ter tamén un maior sustento a esta proposta. Pero bueno, este é un paso inicial que ese acordo para solicitar esta descatalogación. Por tanto, pasamos á votación. Votos a favor. 7 votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións, 6 abstencións, queda polo tanto aprobada a proposta. Pasamos ao punto 10º agora, mocións de urxencia, non sei se hai algunha moción de urxencia, non? Ben, pois punto 11, rogos e preguntas. Ten en primeiro lugar a palabra Ribeiro en Común. Ben, grazas. Reiterar os escritos que presentamos no seu día, pois creo que foi 15 días, máis ou menos, ou foi unha semana e algo, bueno, este venres fai 15 días, no que, como rogo, pedíamos que se traslade a administración competente, entre outras, a Xunta de Galicia, no estado das estradas en San Cristobo e no barrio de San Francisco, non? Tamén o falábamos e tamén o mencionábamos nese escrito, a situación da Rúa Piñeiral é insostible, sobre todo no cruce é insostible, parece que tes que andar en un todoterreno entrando en Ribadavia. Se mal non me equivoco, é unha estrada local, pero quizás non. E tampouco sei se vai contemplado un orzamento con partida propia, entendo que con partida propia non, e se hai partida suficiente ou vai haber colaboración con outras administracións, pero o que si chamo ao goberno é que é urxente, non? É un tramo pequeno, pero a obra é que canto antes mellor, porque a súa situación, bueno, creo que todos e todas pasamos por aí e non é só o que digan os veciños, é que é o paso obrigatorio. Reiteraría tamén a comunicación á DIF para trasladarlle a preocupación porque se parou o proceso de mellora ou de limpeza e de rehabilitación. De rehabilitación supoño que xa acabaron, pero de limpeza obviamente non. Da ponte de ferrocarril que se iniciou na anterior legislatura e é unha pena que este así a medias desde o noso punto de vista. Tamén pediría que se lle recordara a Consellería de Infraestructuras, que é a titular da ponte de San Francisco, que está moi ben que veña ao Ribeiro e vaya a Leiro a arranxar unha ponte que é titularidade municipal e, a pesar de estar máis que solicitada por activa e por pasiva en Ribadavia, unha ponte que deles é titularidade da Xunta de Galicia, pois non accedan aínda a esta petición que o Concello de Ribadavia temos feito tantas veces e, polo menos, que o teñan en conta para a próxima vez que veñan ao Ribeiro a arranxar unha ponte. Máis alá desta de San Paio que ten outros problemas, outras lentitudes burocráticas. Esa non hai nada máis que facer, é propiedade deles, evidentemente teñen que contar con patrimonio e co Concello, por suposto, como non pode ser de outra maneira. Pero ese compromiso de participar na mellora, eu creo que unha ponte, creo que para os e a ribadavienses lle temos moita estima e xa é unha ponte prácticamente histórica, ademais de uso diario. E por último, nos temos solicitada a documentación, evidentemente xa temos revisada e é quizáis un desexo quizáis de fin de ano, non? A nós, ou polo menos a Ribeiro en Común, nos gustaría que as persoas e aqueles grupos e aquela mala intención que eu creo que houve, máis alá da indignación que pode causar a situación, cando se acusou e se intentou visualizar como unha persecución persoal ou de algunha índole a multas de algún bar, evidentemente non vou a decir nome porque creo que todo o mundo ten dereito a anonimato, pero daquelas non había anonimato e todo o mundo sinalou que bar e mirou moito para este Concello. Me gustaría que houbera unha rectificación porque agora acabase de demostrar que non houve ningún tipo de persecución. Iso sí, eu son defensor da existencia da hostelería, o digo así de claro,
Pero é certo, e é un problema que nos viña nos no goberno antes, é dicir, non o escondo. Había malestar, e vai nos seguir habendo, veciñal. Non é algo que só cese. Temos que entre todos, polo menos Rebiro en Común estará disposto a botar unha mano que faga falta, entre outras cousas, non entrar en campañas demagóxicas na rúa, nin nas redes, que eso pode facelo calquera, pero sí a tratar de buscar un modelo de cohabitar descanso, residencia no casco histórico e hostelería. Creo que é importante. Mais alá onde todas as dúas partes van a ter que ceder, é dicir, aquí non valen tampouco demagoxias. O digo porque, claro, chegan tamén ahora multas con un goberno que non é xa o malo malísimo e o demo, e aí se demostra que evidentemente non era culpa do Concello. Mais alá, como dixen en comisións, dos erros que se pudera haber en comunicación ou no trato personal por ambas partes. Eso a veces, sin mala intención, se poden cometer erros, pero desde logo estaría ben que se rectificara ese relato de que hubo mala intención, porque, bueno, polo menos pola nosa parte queda demostrado que en absoluto. E creo que nunca se debe ter posto en cuestión eso. E aproveitar, sobre todo no personal, a todos, aos 13 e a toda a veciñanza de Ribadavia, tamén aos asiduos do Pleno, os mellores desexos para 2024, no persoal, no político, evidentemente, ás portas dunhas eleccións, desexarllo ás forzas de esquerda, e, bueno, que teñamos todos e todas un 2024 bo. Grazas. Moi ben, moitas grazas, tomamos nota dos robos. Bloque Nacionalista Galego. Que tal, boas? Quería facer unha consulta que xa fixemos varias veces con respecto á nave do GES, porque sabemos que hai malestar entre os traballadores porque as condicións non son as adecuadas do GES, pero non é unha crítica a este goberno, é unha crítica a sempre. Entón, se hai algunha solución a ese tema, sabemos que está buscando unha nave, entón, se nos podedes contestar algo respecto desto. Depois, en relación con isto, queríamos saber como están as contas do GES, quero dicir, como se financia, que si é un proxecto, unha institución que é autosuficiente, que é deficitaria, porque entendemos que cando interveñen en algún accidente ou algo, eles pasaselle unha factura ao seguro e todo isto. Entonces, queremos saber canto vale e canto recaudan eles, porque ao mellor sería interesante, en vez de estar alugando unha nave, pois plantexarse se facer unha en condicións con ese remanente, se o hai, se houbera, que non o sei. Entonces, creo que solucionar ese problema é... Bueno, eso. Pero voy a pasar a Sí, vale, sí, contesto. Respecto aos datos exactos podemos llos dar, pediremos a intervención e que nos faga un informe sobre os datos, por exemplo, deste último ano, do ano 23, a facturación do GES por siniestros e os costes que supón para o Concello, non hai ningún problema. Respecto da nave, claro que é unha cuestión que estamos buscando, de feito no orzamento, volvo outra vez ao documento orzamento, vai unha partida de 7.500 euros, creo que, para aluguer de nave. Estamos buscando diferentes posibilidades. Xa poñemos 7.500 porque somos conscientes de que probablemente non a demos alugado xa no mes de xaneiro, e entonces estamos mirando a ver se atopamos unha que se axeite, porque non é únicamente nave para o GES, sino que a nosa idea en todo momento, que xa o era no mandato anterior, é unha nave na que se centraliza o servizo do GES, pero ademais todos os servizos municipais, e iso é o que estamos buscando. Fomos a visitar diferentes naves, estivemos mirando, e de momento non temos unha que se nos axuste ao que nos buscamos e ao precio que podemos pagar tamén, claro. Claro, é que entendo que eses 7.500 euros entendo que son anuales. Sí, claro. Claro, pero sale como a 600 euros ao mes. A ver, 600 euros ao mes casi cobran por un piso. Sí. Entonces, por eso me digo, porque eu creo que unha nave vai valer algo desproporcionado. Entonces, a mellor hai que plantearse un exemplo, facela en vez de alquilar. No ano 20, no que iba a ser o proxecto orzamento do 21 previo á moción de censura, se tiñamos un acordo xa cun propietario dunha nave en 13.000 euros o ano, que era o que se contemplou no orzamento, vale?
Evidentemente, pois agora estamos analizando ese acordo, xa non existe, lóxicamente, e estamos analizando diferentes posibilidades, e xa hai algunhas outras máis que igual se axeitan un pouco máis o que buscamos, pero sempre vamos estar máis ou menos neses números, porque evidentemente tampouco vamos a destinar uns recursos ilimitados ao aluguer dunha nova nave. Ben, creo que con isto resposto a... Bueno, veña, vamos rápido. Me transmiten que as luces da Veronza que levan uns días que non funcionan, as do paseo, non sei se houve algún problema, entonces pedir que se lleve... Perdón? Vale. Vale, pois eso é o que me comentan, que non sei se houve algún problema, pero que se lle bote un vistazo do paseo. Despois, tamén me siguen chegando queixas do transporte, dos autobuses, das empresas. Entón, eu creo que hai que dar un toque, sobre todo nestas datas, que hai moita máis desplazamento, incluso algunha empresa destes que ten autobuses pequenos, de deixar xente na parada, que é o que nos faltaba. Se xa hai pouco transporte nin encima, entonces darlle non sei, un aviso tamén de que, a ver, que Ribadavia existe, que como dice. Despois, detrás do local social de Ventosela hai que facer recollida de materiales e limpeza que quedaron ali, que xa hai tempo que están ali, entonces hai que facer unha limpeza daquelas pedras e de todo. E despois, para terminar, unha cousa que creo que está bastante mal, e é que o local social da Madalena estaba solicitado o sábado pola mañán para unha actividade, estaba avisado o Concello, eu non sei de quen foi a culpa, se do Concello, pero a semana anterior, non o día anterior, houbera ali unha actividade moi importante para Ribadavia, e a persoa que chegou ali, a primeira, que non era a primeira hora, eran as 12 da mañán, atopou o local sin recoller, sucio, pero moi sucio, que teño fotos, entonces penso que cando hai unha solicitude por parte de outra persoa ou de outro grupo, do que sea, para celebrar unha actividade, creo que o mínimo que se pode facer é encontrar o espazo recollido e limpo, como tamén a persoa que fai a actividade debe facer. Entón, isto é unha queixa que vou a transmitir tamén por escrito, porque non me parece lógico. E nada máis, pois desearvos a todos como compañeiros de corporación un feliz fin de ano, unha entrada moi boa no seguinte a toda a xente que nos pode estar ver e ao público. Moitas grazas. Moi ben, Maite, moitas grazas. Nada, si, tes toda a razón, si, somos conscientes tamén desa situación. Evidentemente, hai que facer sempre tamén un bo uso das instalacións municipais cando se ceden, e a todo mundo se dice que na medida do posible se deixen nas condicións que se atoparon cando se fai unha actividade de calquer tipo. En todo caso, recoñecemos que si estaba así e bueno, intentaremos que non volva a pasar. Gracias. Grupo Socialista. Ben, solo decir, é un rogo que estamos a 11 grados aquí dentro e non costa nada deixar a calefacción encendida ou colocar estufas. En outros anos tamén nos encargamos, cando estaba Taboada e que se jubilou, de preguntarlle como se facía. Non é de recibo ter así aos concelleiros, concelleiras, nin as persoas que veñen a escoitar o pleno. Entonces, o rogo é que nos poñan calefacción ou estufas, porque non, de verdade, estamos ateridos. Nada, desexarvos a todos unha boa entrada de ano e que o 2024 comece con moita saúde e boas novas para todos e todas. Nada máis, grazas. Moi ben, moitas grazas, tomamos nota do rogo. Señor alcalde, non me quedou claro que bandeira hemos elexido, pero vostede me mandou o correo electrónico o esta. Claro, pero eso non hemos debatido, porque nós timos a información, pois o escudo, vale, pero... esta foi a proposta, vale, eso non me quedaba moi claro, porque a outra é un plagio dos Emiratos Árabes o do Himalaya de algúns estados, vale, perfecto. Quería preguntarlle, ten vostede conhecemento ou constancia de un suposto proxecto turístico no barrio da Foz, concretamente na finca do antigo Puga? A
finca... Do que foi corresponsal da región. Na entrada xa, a Mao... Esa finca é a que está ao pasar a ponte do ferrocarril? Sí, claro, teño constancia. Como vai o proxecto? Sí, ese é un proxecto para construir unhas cabañas turísticas. É un proxecto que está en marcha, de feito presentouse no Concello, xa se presentou hai tempo aquí no Concello, e máis non estaba eu no goberno xa cando se presenta ese proxecto, e está en principio ata donde, o último que falei coa persoa, co emprendedor do proxecto, estaban pendientes, que xa o intentaron nunha convocatoria anterior, de conseguir unhas subvencións para acometer a parte máis importante do investimento. E despois teñen tamén que vamos a mirar a ver ata que punto se pode facer. Teñen un pequeno problema tamén co saneamento, coa cuestión do saneamento, que vamos a mirar a ver como podemos arranxalo, a ver se en algunha liña de axudas conseguimos, pois, que sería tamén unha maneira de trasladar saneamento a toda a zona da Foz, porque, como vostede sabe, a fosa séptica que existe ali está nun estado calamitoso e os aromas no verao non son precisamente os máis adecuados. Esa cuestión. O próximo ano cúmplese o 50 aniversario do Centro de Saúde de Ribadavia. Ten previsto algún acto, algún reconocemento, alguna... Pois tomo nota do que me dice, porque descoñecía que se cumplía o 50 aniversario, e prepararemos algo, evidentemente, para celebralo, porque, é unha instalación que leva, en ese caso, dando 50 anos dando un bo servizo sanitario a todos os cidadáns da comarca do Ribeiro, xa non só de Ribadavia. Por lo tanto, agradezolle que nos apunte este efeméride. E unha pregunta... Sí, unha pregunta ao concelleiro Juan Carlos Fernández, agradecer a actividade realizada estes días da Foz. Quedan 3 cousas pendentes. Ten previsto repoblar con a zona esa que foi traballada. Segundo, os postes das vigas que quedan aí de cemento, como se pretenden retirar. E terceiro, descubrín, escarbando un pouco aí, que hai un antigo cable da luz aí que está capado, pero, habrá que retirarlo, pero está profundamente metido dentro, debe ser de moita longitude, e facer unha limpieza porque salen aí restos de óseos, restos de huesos así antigos, debe ser cando fai 30 anos aí a xente vertía o lixo, claro, entón, na Foz ali, na entrada onde subes a costa para os testigos de Xehová. Eso. Quitaron aquelas plantas que eran unhas navallas, exactamente, entonces, pois... De acordo, pois tomamos nota de todos eses rogos, Luís. Bueno, pois nada, antes de rematar, tamén agradecervos a todos a vosa presencia, o voso traballo, e desexarvos, como xa fixeron os anteriores voceiros, un feliz 2024 para todos nós e para todos os veciños e veciñas do noso concello. Moitas gracias e levantamos a sesión.